Moi bo día a todos. Comenzamos o pleno ordinario. Comenzamos o pleno ordinario de 29 de xaneiro de 2019 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Aprobación, si procede, de las actas de las sesiones ordinaria y extraordinaria celebrados o día 26 de decembro de 2018 e extraordinaria celebrada o día 3 de xaneiro de 2019. Non sei se hai unanimidade. Hai alguna obxección ou alguna corrección? Gracias. Segundo punto. Proposta en relación co escrito da Alcaldía do Concello de Baleira solicitando unha modificación do investimento incluído no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2018 que foi dictaminado en la Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos e Medio Ambiente favorablemente e elevalo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Non sei se queren debate ou pasamos unanimidade no punto. Terceiro punto. Proposta en relación coa modificación dos estatutos da Fundación Rof Codina. Foi dictaminada en la Comisión de Gobierno Interior e Relaciones Institucionais y entonces le corresponde al Pleno informar favorablemente la propuesta de esos estatutos para remitirla. Non sei se queren debate ou... Isto si explico, se queren no patronato... En todo caso, solo explicar por qué nos vamos a abster. Eu creo que... 20 segundos, simplemente. Nos vamos a abster porque non sabendo que cambios se van a facer, e dado que iso non vai volver aquí para que se aproben eses cambios, dado o informe do secretario, neste caso do secretario adxunto, nos vamos a abster porque non vamos a votar a favor de algo que non sabemos que vai ser. Bueno, isto no patronato da Fundación Rof Codina se están a cambiar os estatutos da Fundación por motivo da lei, de adaptarse á lei, non? E nese sentido non se modifica gran cousa máis que os cambios que requiría a lei. Creo que, bueno, ustedes tamén están no patronato, non? Me parece. Non sei se queren debate ou... Diputado non ha escrito, quere debate? Entón, pasamos á votación. Votos a favor de... Abstencións? Votos en contra, non é? Quedan aprobados. Cuarto punto. Es una moción del Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a mellorar a atención primaria na provincia de Lugo. Neste sentido, creo que hai dúas enmendas ou dúas mocións moi similares do BNG e do Partido Socialista, pois si propoño votalas ou debatilas por lo menos xuntas e... Así que nada, 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos. A sanidade está de actualidade permanente porque os cambios, as mudas no comportamento demográfico, social e tamén, evidentemente, epidemiolóxico da nosa poboación conleva que sea un tema de permanente actualidade sobre o que hai que estar actuando constantemente para adaptalo aos novos retos que se presentan no plano sanitario e tamén, pois, na organización dos servizos. Sabíamos, levase comentado e falado en moitos foros, a situación da atención especializada que tende cada vez pois a certa precarización que impulsa outros comportamentos ou consumos sanitarios no eido da búsqueda de prestacións por parte dos veciños e veciñas. Se facemos unha análise na provincia, exceptuando a capitalidade, que é pois máis difícil de avaliar exclusivamente sobre datos oficiais, hoxe mesmo hai 23 médicos menos traballando, é dicir, 23 médicos menos asistindo na provincia de Lugo nos centros de atención primaria da sanidade pública.
dende o ano 2009, no que o Partido Popular chega ao goberno da Xunta de Galicia. 16 deles perdéronse entre o ano 2009 e 2018, pero 7 desde mediados do 2018 ata hoxe, na legislatura do rural. 7 médicos menos en medio ano, van 23 en estas superlegislaturas de Feijóo. Elimináronse 2 consultorios, 13 concellos perderon médicos desde o 2009, eses que se perderon ata mediados do 2018, Begonte, Castroverde, Cospeito, Friol, Guitiriz, Monforte, Navia, Ourol, Pastoriza, Pedrafita, Sarria, Sabiñao e Taboada. 7 concellos perderon médicos neste período dos últimos 6 meses. Baleira, Carballedo, Cervo, Folgoso, Pol, Pontenova ou Río Torto. Sarria, co de Oural en setembro do 2011 e Carballedo, co do Castro en novembro do 18, perden consultorios. Todo elo a veces sostido nunha visión aritmética, matemática e non asistencial da sanidade, apelando a un ratio de un profesional de atención primaria, un médico de atención primaria, por cada 1.500 habitantes, que poderíamos discutir se é máis adecuado ou menos adecuado, tendo en conta as nosas circunstancias e peculiaridades orográficas, xeográficas, demográficas, de cronificación das doenzas e demais, poderíamos discutilo, pero aínda, dando por válido ese ratio, hai 7 concellos na provincia de Lugo que non cumplen co ratio de un médico por 1.500 habitantes. Begonte, Burela, Lugo, Monforte, Outeiro de Rei, Rábade e Viveiro, salvo un ou dúas excepcións precisamente nos que se concentra maior número de poboación. Vamos a maiores de isto e analizando a provincia vemos que hai 9 concellos nos que só hai un titular, nos que só hai un médico. Eso significa que cando ten unha saída a un domicilio, que cando ten unha baixa que non se cubre, unha libranza que non se cubre ou unha urxencia, queda desatendido o consultorio e queda, de algún xeito, desatendido o concello. Véxase tamén que só é coincidir con aqueles povos, con aqueles concellos nos que hai maior tempo de desplazamentos dentro deles mesmos para chegar ás vivendas e demais. Folgoso do Caurel só ten un médico, Muras, Navia, Negueira, Pedrafita, Rábade, Ribas de Sil, Ribeira de Piquín ou Tría Castela. Esta é a situación en canto á atención primaria en xeral. Concellos con un só médico, concellos que perden médicos e demais. Se vemos tamén o da pediatría, que é unha especialización dentro da atención primaria, que pretende unha atención concisa e específica a un ámbito poblacional, pois a través dunha formación ou dunha profesionalización, unha especialización, hai 16 concellos nos que se teñen identificado diferentes problemas co servicio de pediatría. Ou non teñen pediatra tendo nenos, ou non é suficiente a atención ou a intensidade do servicio prestado para a población de referencia, ou non son pediatras. Baralla, que ten máis número de nenos que outros concellos da propia comarca, non ten un pediatra. En Becerreá hai un médico habilitado que exerce ben con boa calidade asistencial o seu servicio, pero que non é un pediatra en sí. En Burela hai médicos habilitadas, hai pediatras collen baixas e cúbrense en parte, e pasa a outra pediatra a atender 1.300 nenos, ou en Chantada, que están coa situación do médico habilitado despois desa crise
que incluso foi razón de debate en este pleno. Folgoso teñense que desplazar ata Quiroga e se non está ata Monforte. Na Fonsagrada é compartido con outros concellos. En Foz teñense quedado sin pediatra, por exemplo, nestas Navidades, por pedir vacacións, que ten dereito a eles. Friol, que con 2 días á semana non chega para a cantidade de nenos que hai agora mesmo. Ourol, que se ten que desplazar. Outeiro de Rei, que ante o aumento do número de nenos como concello dormitorio pediuse ampliar o pediatra, que únicamente está de mañá, pois aínda non se ampliou. E pensar que o número de nenos en Outeiro de Rei se duplicou nos 8 últimos anos, con 30 pequenos máis ou menos cada ano. Viveiro, un único pediatra que ten que atender ao redor de 2.000 nenos de Viveiro, o Vicedo e Ourol, ou a situación máis recente de Mondoñedo, Lourenzá e Barreiros, unha pediatra que ten que repartirse entre varios concellos para atender a máis de 800 familias. Tamén o caso de Valadouro ou Alfoz, que teñen que desplazarse a Foz e, polo tanto, sumar a esa situación de insuficiencia do servicio que ali se ten detectado. Polo tanto, este é o escenario, esta é a realidade sobre a que o Partido Socialista presenta unha moción co fin de poder dar... Rematando. Agora mesmo, señor presidente, de poder dar canalización política a unha situación real que estamos vivindo, que non o di o PSOE, non o din os usuarios, agora tamén o din os profesionais, que, por certo, dentro de uns minutos se concentrarán dentro dos centros de saúde pedindo unha sanidade digna. A atención primaria é fundamental e o único que pretendemos é, evidentemente, sumar esforzos para que poida ser adecuada e axeitada a nosa demanda asistencial. Polo tanto, anunciar tamén que apoiaremos a proposta presentada polo BNG, que, plantexada noutros termos, persigue os mesmos obxectivos. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Bos días a todas e a todos. Efectivamente, a situación que está atravesando a sanidade é unha das cousas que máis alarma social está provocando en toda a poboación. E chove sobremollado, non? Isto ten un inicio e entre todas e todos teremos que poñerlle freo. Ten un inicio que é ni máis ni menos que no ano 2009, non? Vemos o que trouxo, por exemplo, a supresión das áreas sanitarias, que este pleno pois xa se ten pronunciado ao respecto da desaparición das áreas sanitarias. E falábamos daquela de que coa desaparición da área sanitaria desaparecían tamén as xerencias de atención primaria e desaparecía, polo tanto, a capacidade resolutiva e orzamentaria de cada unha desas áreas, porque nas áreas sanitarias está incluída tamén a atención primaria, que é a porta principal de entrada ao sistema sanitario. Se hai unha boa atención primaria, desde logo que o sistema sanitario funcionará moito mellor, non se saturarán os hospitais, non haberá esas colas brutais que vimos durante este inverno en moitos hospitais e con unhas fatais consecuencias en 2 tristes casos. Polo tanto, naide se pode facer o sueco neste tema. Todo o mundo estaba avisado do que podía acontecer. E o Partido Popular pois parece que non se quere dar conta. Polo que respecta ao Bloque Nacionalista Galego, co tema da asistencia primaria, da atención sanitaria primaria, levamos incidindo moitísimos anos nos orzamentos da Xunta, presentando emendas todos os anos. Unha das propostas que hoxe traemos aquí é o incremento nun plan de mellora da atención primaria de 200 millóns de euros. Esa foi unha das principais emendas que o Bloque Nacionalista Galego fixo aos orzamentos da Xunta no Parlamento, proposta rexeitada polo Partido Popular.
O portavoz do Partido Socialista pois puxo moitísimos exemplos e moitísimos casos do que está acontecendo na provincia de Lugo. A atención primaria é aínda máis grave a situación na provincia de Lugo, pola situación de cada un dos concellos, pola dispersión da poboación de cada un dos concellos da provincia de Lugo. E un dos temas que está provocando moitísimo cabreo é o tema do servizo de pediatría. Vímolo en concellos como Alfoz, como a Valadouro, como a Foz, como a Xove, como a Mondoñedo, Barreiros, Lourenzá, que as nais e os pais, pois, día sí e día tamén están presentando reclamacións e mobilizándose. Efectivamente, dicía o Partido Popular que esta iba a ser a legislatura do rural, unha legislatura do rural sin servicios, esa é a que propón o Partido Popular. Nesta moción que nos titulamos en defensa da sanidade pública, como se ve nos puntos de acordo, donde a centramos é na atención primaria. Esa atención primaria, donde vemos que en cada un dos centros de saúde, pouco a pouco, pois, van desaparecendo facultativos. E iso provoca o peche de consultorios, como pasou no consultorio de Castro. Suprimiron un médico, estamos falando de Castro, Carballedo, non? Ou casos como os de Monforte, donde había que esperar 15 meses por unha revisión pediátrica de oculista, volvendo ao tema de pediatría, non? Por lo tanto, nós o que pretendemos é que estes acordos sexan unánimes. Están sendo porque mocións semellantes á que presentou o Partido Socialista e á que estamos presentando nós, o Bloque Nacionalista Galego, estás presentando a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública na Mariña, sobre todo centrando no tema de pediatría. E aí vimos que o Concello de Ribadeo pois, foi unánime, todos os grupos políticos votaron a favor. O Concello de Barreiros, pleno celebrado onte, no que pleno do que formo parte, pois tamén foi unánime, cos votos do Partido Popular e do Partido Socialista, e no Concello do Valadouro tamén a semana pasada foi unánime. Por lo tanto, eu creo que, aínda que coas diferencias políticas que todos temos, que poñamos os intereses dos veciños e das veciñas da provincia de Lugo, que son os que máis están sufrindo os recortes, pero sobre todo en sanidade, é que isto sexa unánime e que no tema de atención primaria pois sexa tido en conta e di un xiro de 180 grados o Partido Popular a nivel xunta na súa política sanitaria. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, ben, moi ben. Moitas gracias, presidente. Bo día. Mire, señor Veiga, por empezar por algún lado, falaba vostede da necesidade de mellorar a sanidade, cuestión na que evidentemente concordamos, porque a sanidade é un deses vasos que nunca un chega a ver de todo cheo, non? Xa que xurden novas necesidades e é precisa unha mellora e unha actualización constante. Sin embargo, todo isto, dito isto, tamén hai que lembrar e cuestións que parece esquecer, non? Decía vostede que o inicio do deterioro da sanidade comezaba no ano 2009, casualmente cando Feijóo entraba na Xunta de Galicia, e eu teño que dicirlle que a sanidade pública dende o 2009 en Galicia mellorou todos os servicios todos os anos. Mellorou e, de feito, esta sanidade pública de Galicia foi sempre unha prioridade nos orzamentos da Xunta. Nos últimos anos os recursos sanitarios non só non disminuíron, sino que aumentaron, convertindo a Galicia na quinta comunidade autónoma con maior gasto sanitario consolidado. Por lo tanto, o orzamento está aí, o orzamento que adica a Xunta de Galicia á sanidade é máis do 40% do que se adicaba no ano 2008, casualmente cando gobernaba o bipartito, e, polo tanto, nós non vemos ese empeoramento que vostede acaba de sinalar. Nosoutros vemos que a sanidade da Xunta de Galicia adicalle a día de hoxe 348
millóns de euros máis que no ano 2008. Por lo tanto, iso tradúcese en melloras. Máximos históricos en intervencións quirúrxicas, 34.000 máis que no ano 2008, máximos históricos en consultas, en hospitais e en atención primaria, máximos históricos en trasplantes, alta capacidade de resolución e atención primaria. Sinto que non me este escoitando, porque entón vostede dirá o que quere decir e eu lle direi outros datos. Claro, non vamos a chegar a un acordo, porque a vostedes lles interesa, sobre todo cando se acercan épocas electorais, pois salir coa matraca de que a sanidade non está ben. Nunca vai a estar ao 100%. Evidentemente, nunca nos vamos a conformar, nin no Partido Popular tampouco nos vamos a dar por vencidos, nin vamos a deixar de traballar por mellorala. Estaballe dicindo que había unha serie de cifras que poñían de manifesto a calidade profesional en Galicia e que poñían tamén de manifesto o altísimo nivel de prestacións e de calidade do sistema sanitario e que non houbo ningún recorte, como parece vir a decir vostede, en estas prestacións. É indiscutible, polo tanto, que exista unha mellora neste sistema sanitario. Existe tamén un traballo por parte da Xunta de Galicia por seguir mellorando, así os galegos hoxe temos garantidas, os galegos e as galegas garantidas por lei plazos de espera máximos, temos dereito a unha elección de médico, de pediatra ou de personal de enfermería, así como do centro hospitalario por un novo problema de saúde, dereito a unha segunda opinión máis áxil, temos máis vías máis rápidas que nunca para a atención de determinados cancros, como o cancro de mama, colon, pulmón, próstata e hoxe temos novos servizos de atención, mellor información máis accesible e tamén novas medidas de prevención, como, por exemplo, vacinas gratuitas para os menores. Atención primaria, claro que sí, un novo modelo, organizativo no que temos experimentado melloras, tanto na capacidade diagnóstica como na capacidade de resolución. Dispoñemos dunha atención primaria accesible e resolutiva, dotada de profesionais competentes cun orzamento axeitado. Temos unha ratio de atención de pacientes, na Xunta de Galicia, unha ratio de atención de pacientes por médico de atención primaria por debaixo da media nacional. Falaba o señor Santos de unha ratio ideal por cada 1.500 pacientes e temos a día de hoxe unha ratio que está en 1.275. O gallá fora menos e sabemos todos tamén que existe unha falta de médicos de familia, que existe unha falta de pediatras que afecta a toda España, non afecta só a Galicia. A situación de paro cero en medicina familiar comunitaria ou en pediatría afecta a todas as comunidades autónomas. Vostedes non dixeron que comunidade autónoma poderíamos poñer como exemplo a seguir. Non? Representa, polo tanto, unha gran dificultade e imposibilita a cobertura de todas esas ausencias. É sobradamente coñecido que en Galicia e no resto de España existe ese déficit de pediatras, non están a decir nada novo. O que sí, xa vou rematando, é lamentable que poidan decir, como din no Partido Socialista, que a Xunta de Galicia non ten un plan firme e, home, cando a Xunta de Galicia demanda ao Ministerio a prioridade imprescindible de que o Goberno central proceda a unha convocatoria extraordinaria de MIR na especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria que posibilitaría dispoñer destes especialistas e máis para dentro de 4 anos, que será ese período no que se espera unha maior carencia destes profesionais pola concesión de prórrogas na idade de xubilación e moitos servizos de saúde, pois a ministra de Sanidade sinale que eso non é un problema de falta de facultativos, senón un problema de planificación. Home, póñanse de acordo, porque vostede acaba de decir agora que faltaban médicos en distintos concellos. Pois entonces, póñanse de acordo se é un problema de falta de facultativos ou de falta de planificación. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que, cando chega o Partido Socialista ao Goberno en Madrid, para Galicia ábrense grandísimas expectativas, porque durante 7 anos, ou 7 anos e pico que estuvo gobernando o Partido Popular, vostedes mismos, desde ese lado,
Feijóo, desde a Xunta de Galicia, nunca apelou a que se incrementasen o número de plazas 1000. Nós sí que o fixemos e seguímoslo facendo. Evidentemente, unha mala planificación da que supoño que coincidirán en que non somos responsables os socialistas, pois non tuvemos a responsabilidade de gobernar pois durante os últimos 7 anos e durante os últimos 10, casi, en Galicia ou en España, lévanos á situación na que estamos. E pediatras ou hai ou non hai. E médicos ou hai ou non hai. E a realidade é que non hai. Vostede fala dun ratio de 1.275. Eu acabo de dicirlle unha serie de concellos no que se supera o ratio dos 1.500, que son os que estipula os Sergas. Non os acordei eu, nin os acordou vostede, son os que estipula os Sergas e que en 7 concellos da provincia de Lugo non se están cumplindo. Claro que faltan médicos de familia e pediatras, e podense ir buscar como se van a buscar outros profesionais, outros territorios, outros lugares perfectamente formados, perfectamente capacitados e habilitados para desempeñar o seu posto de traballo nun sistema sanitario e moito máis en un público. Hai que ter a vontade de incrementar as plantillas e de dotalas de recursos para que sea atractivo traballar na sanidade pública, que tamén está deixando de selo, porque non hai unha boa correlación entre as responsabilidades, as condicións do traballo e as retribucións ou as compensacións recibidas por facer ese traballo. Non lle poñemos unha comunidade autónoma como exemplo porque perseguimos que Galicia sexa o exemplo. A nós o que nos preocupa é como nos atenden os lucenses, como atenden os nosos veciños e veciñas. Non se temos que ser como Asturias, como Madrid, como Cantabria, como Valencia ou como Extremadura. É dicir, que se reflexen eles en nós. Eso depende do noso goberno. Para eso unha competencia transferida no desenvolvemento do autogoberno. Temos a capacidade de facer o que queiramos e de non ter por que imitar a ninguén. Non sei por que sempre temos que facer réplicas de alguén. Pero mire, era noticia estes días unha señora de 93 anos con un tendón roto que lle daban cita para traumatoloxía para o mes de xullo. Eu non me gustaría verme en esa situación. Coñecíamos recentemente casos en Viveiro de 10 días de espera para unha consulta de atención primaria, para unha consulta do seu médico de cabeceira. 10 días de espera. Eu mesmo agardei un mes por unha analítica entre novembro e decembro en atención primaria no Centro de Saúde de Friol. Un mes entre a solicitude da cita e a disponibilidade de axenda para facer unha extracción de sangre para unha analítica sinxela. Non era das complexas. O que pasa coas complexas, espero que non teña que facelas, pero é moito peor. Usuarios se puxeron en contacto con nós para denunciar que non había vacinas da gripe no ambulatorio de Fingoi. Eso, oiga, vostedes poden non desmentir, pero o que foi ali poñer a vacuna e non había vacuna, foise sin a vacuna. Eso non se discute. Non había vacuna. Pero despois de todo isto hai unha realidade. O maior incremento en volume de operacións no mundo executivo ou económico é nas pólizas da sanidade privada. Un 5,6% de incremento entre o 18 e o 17. Evidentemente, todo ten consecuencias ou causas. Eso xa depende de quen valoralas. Agora mesmo, pois a situación é a que é, e nós o que planteamos é unha proposta para que se atenda isto porque, evidentemente, a sanidade pública e a atención primaria son o garante dunha mellor expectativa de vida e con maior calidade. Nada máis que iso. 3 minutos o vocero do BNG. Da intervención da señora Teijeiro deduzo que non vai ser voto afirmativo tanto a proposta do Partido Socialista como a nosa proposta do Bloque Nacionalista Galego.
non nos deu tampouco ningún dato, simplemente se limitou a dicir que todo funcionaba moi ben. Eu non sei se todo funciona moi ben. A ver, como llo van a explicar? Entonces, pois, os veciños de Carballedo diralles, perdón, de Castro, vai haber outra vez consultorio porque vai haber médico. Ou os veciños de Mondoñedo, Barreiros, Lourenza, Alfoz, Valadouro, Foz, Xove, donde tenen os problemas de pediatra, vais intentar solucionar? É que esa é unha decisión política. Seña do goberno do Partido Socialista ahora, fora antes do goberno do Partido Popular, a falta de médicos especialistas en pediatría. Pero levamos así moitos anos pasando esa pelota pois dun lado a outro. E mire, tamén lle digo unha cousa, quen se anda comparando cos demais é que ten un complexo de inferioridade. Nós non temos ningún complexo de inferioridade. Os galegos e as galegas non temos ningún complexo de inferioridade. Vostedes asumen ese discurso de que os galegos temos complexo de inferioridade, non? Ese é o Partido Popular quen ten complexo de inferioridade. Non temos que compararnos con naide, porque son realidades totalmente distintas, cada unha das comunidades autónomas do Estado español, e sobre todo Galiza, totalmente distinto, totalmente distinto. E vémolo anos e anos nos orzamentos do Estado, os cartos que se dedican deste Estado, por exemplo, ao benestar social e a outras cousas que son competencia do Estado en Galiza ou que ten que facer transferencias á Xunta e non as fai e ustedes calen a boca. Bueno, xa o falaremos despois cando analicemos a moción esa dos orzamentos do Estado. Por lo tanto, era bon que o Partido Popular non tuvera ningún complexo de inferioridade e fixera un exercicio de responsabilidade e solidaridade cos seus veciños e veciñas. E que a señora Ana Candia pois fixera un exercicio de solidaridade cos veciños de Mondoñedo, que están reclamando tamén un pediatra e os apoiara. Non sei se asinou nesas follas de sinatura que nesa asamblea celebrada en Lourenza entre veciños de Mondoñedo, Lourenza e Barreiros, pois creo que se ofreceu tamén a recoller sinaturas para pedir un pediatra. Bueno, home, pois demostralo aquí. Non é tan difícil, é simplemente un acordo de todos os representantes políticos aquí presentes na Diputación de Lugo. Os nosos puntos de acordo van un poquinho máis alá, son algo máis extensos ca moción do Partido Socialista, aunque no fondo pois dicen o mesmo. Nós xa o expliquei antes na anterior intervención, para mellorar a atención primaria hai que facer unha inxección de 200 millóns de euros á atención primaria, pero olliño, a ver como se fai, porque dicía a señora Teijeiro, sí, os orzamentos desde o ano 2009, os orzamentos en sanidade foron aumentando, pero para quen aumentaron? Para dar un mellor servizo? Claro, porque aí seguro que vai contabilizado os pagos que o Sergas fai ás clínicas privadas a donde están derivando moitos pacientes. Claro, non é o mismo ollo de como se dan os servizos públicos. Outro debate importantísimo que temos que dar é detrás do que está escondido o Partido Popular. Claro que aumentaron os cartos para a sanidade, pero para empresas que viven á conta da sanidade, con toda a legitimidade que teñan, pero nós non defendemos iso. Nós, no tema da sanidade, temos clarísimo que non se pode especular. Non se pode especular con cartos na sanidade, porque iso é recortar. En sanidade, recortar ten consecuencias gravísimas, como vimos este inverno. Por lo tanto, faigan un exercicio de solidariedade con todas as veciñas e veciños da provincia, coas plataformas sanitarias que están loitando e demandando, porque todo o que se está conseguindo en sanidade é ni máis ni menos pola mobilización popular. Ampliouse o Hospital da Costa, faltanlle moitos servicios, pola mobilización popular. Avanzouse en hemodinámica, pola mobilización popular. Nós, con esta moción, o que pretendemos é avanzar, é facerlles avanzar, facerlles ver a realidade, porque viven totalmente de espaldas á realidade desta provincia nun tema tan serio como é o da sanidade. E nada máis pola miña banda. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdad que cando estaba escuitándos o que me viña á memoria era un cuadro de Goya donde hai dos españoles agarrotazos e atrapados no barro. O sea, aquí é lóxico, é lexítimo, como dixo o portavoz do Grupo Socialista, canalizar políticamente todas as demandas da sociedade, creo que é un dos elementos de calquer partido político ou de calquer responsable político.
Que vamos a asistir a unha radicalización de todo isto? Pois probablemente sí, porque o pleno doxe é un pim-pam-pum basicamente entre os grupos de esquerda e de dereita. Quizás a tranquilidade que me dá a min agora, pois non estar nin un lado nin noutro, me permite facer estas reflexións e tamén o haber sido partícipe durante anos da universalización da sanidade, que ao fin e ao cabo foi unha consecución dun goberno socialista nos anos que se desarrollou nos anos en que fui un diputado. E deso estou orgulloso. Eu pensei que aquí, aparte deso de mellorar, que obviamente quen se vai a opoñer a que se mellore algo? Eu creo que nadie con sentido común. Pero sí que botei de menos no debate, aparte de todos os problemas de déficit de médicos que son reales e están aí, e que triste que, habendo déficit de médicos, pois teñan que emigrar e marcharse a outros países, Inglaterra, Portugal, co desarraigo que eso produce e con empobrecemento, ademais, da sanidade, en este caso galega, pero sí que hai un problema que se obviou, porque aquí temos, un problema importante, porque a sanidade depende dos gobernos tamén, pero depende basicamente dos médicos que hai, aquí hai un déficit, da economía e tamén do nivel de vida dos pacientes. Non é o mesmo un paciente que teña recursos que un paciente que non os teña. E, pois, temos, sobre todo en Galicia, parte dos problemas de pediatría, e o que voto de menos o problema de envellecemento. Aquí nadie reivindica geriatras, temos xa, polo menos no concello que eu estou, un 30% maiores de 60 anos que, ca esperanza de vida que hai, van a demandar un tipo de médico e unha especialización que neste momento me parece que en Galicia, non sei se hai 2 ou 3, non o teño. Porque, aparte, non só embellece os pacientes, tamén están embellecendo os médicos. O tema do baby boom, pasan en educación tamén, fai que nestes próximos anos haxa unha cantidad de xente, médicos, profesores, etc., que teñan que xubilarse sin que haxa e este previsto ese relevo xeneracional que vai a crear un problema grave. E o que decía eu, ese embellecemento, pero esa longevidade dos pacientes, que a ONU considera, ademais, un dos maiores cambios sociais deste siglo, incluso por encima das novas tecnologías e do cambio climático, pois eu creo que hai que centrarse tamén aí e demandalo tamén dentro desas melloras da sanidade. Que a sanidade está ao límite, conocémolo todos. Tamén sigo defendendo que temos un bon sistema sanitario, independientemente desas carencias que se poden, con esta proposta e outras máis que iremos presentando nos próximos meses, mellorar. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi ben. Mire, señor Veiga, os datos son os que son. Máis orzamentos, menos ratios na atención, máis melloras e melloras nos servizos. O que pasa é que lle dixen os datos, como lle estou falando agora, e vostede estaba entretenido como está agora co seu compañeiro e non escoitaba. Falaba do tema de, que un orzamento maior, porque é un orzamento maior o que temos agora comparado co que había no 2008, e falaba de que se ia desviado de alguna maneira, non sei se o decía de forma velada ou xa moi explícita, non? Hacia a sanidade privada. Mire, eu quero recordarlle que os concertos no ano 2008 chegaban a un orzamento de 216 millóns de euros e que no ano 2018 foron 205, por lo tanto, menos para os concertos privados. E o que quería dicir era que o Partido Popular incrementaba orzamentos para desvialos á sanidade privada. Por lo tanto, eu lle pediría un exercicio de reflexión nese sentido. Mire, non imos a votar en contra, destas propostas, porque queremos mellorar a sanidade. O Partido Popular quere que se mellore a sanidade e non ten complexos cando di que a sanidade galega é unha dos mellores modelos de sanidade que hai en España e vostedes non foron capaces, como decía antes, de decir unha comunidade autónoma modelo. E se non existe ou non son capaces, porque ademais sobre todo o Partido Socialista, gobernan en outras comunidades autónomas e non son capaces de poñer un modelo de xestión de comunidade autónoma, aínda que sexan realidades diferentes, pero un modelo de xestión de sanidade que sexa exemplo,
Quere decir eso que non existe unha comunidade autónoma que sexa referente para vostedes. Polo tanto, Galicia, neste momento, é referente. Cousa que quería vostede, señor Santos, que Galicia sexa referente. Pois se vostedes non son capaces de poñer outra comunidade autónoma como exemplo, Galicia, para nós, é referente en temas de sanidade. E decía tamén, señor Santos, vostede, que porque non tiveron a oportunidade de gobernar, oportunidade que teño que lembrarlle non lle brindaron os galegos e as galegas que foron os que puxeron os seus votiños nas urnas. E esa oportunidade, gracias a Dios que non a tiveron, porque se a tiveran e tiveran para a sanidade destinada ou nomeada a unha persoa como tuvemos aquí, a desgracia de ter unha alcaldesa como a que temos, teríamos a sanidade sumida como temos a Lugo no caos, no descontrol, no desgoberno e na parálise, cousa que non quereríamos ningún galego e ningunha galega. Moitas gracias. Un minuto para rematar o voceiro do Goberno. Pois dalle co modelo é a referencia. A referencia de Galicia é moi fácil. 23 médicos menos na provincia de Lugo. 23 médicos. Esa é a referencia que temos, menos, na provincia de Lugo. 2 consultorios eliminados. 13 concellos que perden médicos desde o 2009 ao 2018 e 7 que perden médicos só no último semestre. Un ratio que supera en 7 concellos o ratio máximo de 1.500 pacientes por médico, 9 concellos que contan con un só médico e quedan descubertos nunha saída a un domicilio e 16 concellos nos que se teñen identificado problemas con pediatría. Esa é a referencia que temos. E a nosa obriga, que ademais queremos ser usuarios da sanidade pública, é, evidentemente, mellorala. Falar de outras cousas é agotar os recursos para falar do que tocaba falar agora mesmo. E iso, pois tamén falarán os votiños, cando toquen os votiños, xa van falar os votiños, señora Teijeiro. Agora, vostede e eu podemos estar tranquilos porque ningún dos dous vamos a ser alcalde ou alcaldesa de Lugo. E vai haber a alcaldesa na cidade, teño por seguro. Se Benega quere un minuto. Nada, para agradecerlle ao Partido Popular que vota a favor, non sei se vai ester ou vai votar a favor, podíamos estar rebatindo datos aquí toda a mañá sin chegar a unha conclusión, pero os datos están aí e son teimudos, a reducción de profesionais está aí, a reducción de máis de 700 camas desde que goberna o Partido Popular desde 2009 está aí, a privatización masiva de servicios, digan o que digan, saque os datos que saque, a derivación de doentes a centros privados, a eliminación das áreas sanitarias para a privatización de servicios, ni máis ni menos, foi o que aconteceu pois o ano pasado, xa dixen que o debatiremos aquí, en fin, agardar ese voto, apelo por última vez a ese voto favorable do Partido Popular. Entón, pasamos á votación do punto 4 e 6 no mesmo sentido e os acordos pois son un compendio ou recopilando os dous. Votos a favor das dúas mocións? Abstencións? Votos en contra non hai. Queda aprobada a moción. Seguinte punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para o impulso de iniciativas legislativas que garantan unha atención de calidade de enfermeiros e enfermeiras no sistema sanitario. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Seguimos falando de sanidade, de sistema sanitario, de modelo organizativo e de recursos para unha atención adecuada á cidadanía nunhas condicións tamén adecuadas para os profesionais que os desempeñan. Puxéronse en contacto con nós dende o sindicato SATSE de enfermería para plantexarnos a posibilidade de apoiar e de impulsar
o debate e o acordo de ser posible respecto a esta cuestión. Como todos sabemos, o sistema sanitario está integrado por máis profesionais que os médicos, por unha amplia gama de profesionais, cada quen co seu relevante papel no resultado que obtemos da atención recibida por parte dos prestadores. Se hai unha profesión que é relevante e que é clave, é a da enfermería, e sobre elo nos temos pronunciado tamén en este pleno con anterioridade. Por que? Porque quizáis estemos en algúns procesos como os hospitalarios ante a persoa que maior contacto ten co doente, ou o que fai unha vixianza e unha atención permanente ao seguimento dunha ferida para facerlle as curas, dun proceso diagnóstico no que haxa que facer o seguimento de diferentes parámetros para poder chegar a unha lectura comprensible do que está pasando. Esa perspectiva de contacto e de seguimento, de análise ao fin do doente, permite moitas veces unha detección precoz e, polo tanto, tamén aforra en probas diagnósticas ou en procesos curatorios que se ven reducidos precisamente por esa precocidade na detección da presentación dunha sintomatoloxía que nos alerte de que algo pode estar pasando. O sistema sanitario español, entendido en ámbito amplo e de afectación á totalidade estatal, non conta cunha legislación específica sobre, por exemplo, a asignación de pacientes por enfermeiras. Da ratio que falábamos na moción anterior, pois que ratio debe haber de enfermeiras por poboación dos diferentes territorios. Non o conta nin no ámbito sanitario nin no sociosanitario, onde tamén cobra unha especial relevancia o desempeño destas profesionais. En España contamos con un sistema sanitario descentralizado, o Estado das autonomías, o autogoberno e a asunción de competencias, entre elas a sanidade, outorga ás comunidades autónomas, tamén a Galicia, polo tanto, a competencia na organización e na xestión do sistema sanitario público, o que están obrigadas e que forma parte do noso sustento constitucional. Para elo, a Xunta de Galicia, ou Galicia, dotouse dun organismo autónomo, que é o Sergas, que se regula, que define os seus ratios, que define, evidentemente, tamén como é o seu modelo prestacional. Se observamos o que pasa no noso arredor, en un contorno de desenvolvemento similar ao que podemos estar toda a hora, que presumimos con razón e con orgullo de telo feito de converxer con Europa, nos países máis desenvoltos socialmente, por chamarles así, do ámbito europeo, Dinamarca, Finlandia ou Alemania, atopámonos con uns ratios de enfermeiros por habitante de 16,9 por mil, por exemplo, 14,7 por mil en Finlandia ou 13,3 por cada 1.000 habitantes en Alemania. Se baixamos aos países do entorno de España, a ese anel máis ibérico ou máis sureño de Europa, atoparíamonos cunha ratio de entorno a 8,8 enfermeiros ou enfermeiras por cada 1.000 habitantes. E se baixamos a España, o conxunto de España, como sempre, desgraciadamente, baixamos máis aínda esa ratio. Un 5,3. Pero en Galicia somos aínda máis humildes, por non decir mediocres, no ratio de enfermeiras por cada 1.000 habitantes. 4,13 por cada 1.000 habitantes en Galicia. E se nos vamos, porque este é o dato de a totalidade sanitaria e sociosanitaria, a pública e a privada. Pero o ratio que nos ofrece o Sergas de enfermeiras por cada 1.000 habitantes en Galicia é de 3,38. Dende logo, algo que queda moi lonxísimo dos 16,9 de Dinamarca ou 13,3 de Alemania, do 8,8 dos países do entorno de España ou do 5,3 da propia Galicia. 3
3,38 dos que oferta o Sergas, 4,13 no global. Todo isto nun ámbito laboral que antes o describía a diputada do Partido Popular, máis consultas, máis procesos con menos profesionais. Eu creo que a conclusión é fácil. Se menos profesionais atenden a máis doentes en máis procesos, iso vai a levar consigo precariedade laboral, unha carga asistencial moitísimo máis alta, cunha calidade do sistema sanitario que se resinte por unha menor eficiencia dos recursos. E, ademais, todos sabemos o que está pasando no mundo da enfermería, na que hai, efectivamente, unha importante precariedade, sobre todo provocada por unha inadmisible temporalidade e indefinición do traballo cunha carga asistencial moi altísima. Todos sabemos que se houbese máis enfermería, habería máis garantías sanitarias, máis seguridade sanitaria, unha maior calidade de vida dos doentes que, nalgún proceso, precisan da atención destes profesionais e, polo tanto, unha maior eficiencia do sistema. Polo tanto, a nosa petición, que non é outra que a que fai o propio SATSE, o propio sindicato para Galicia, que o está facendo a nivel de todo o Estado, é pedir ao Estado que desenvolva unha regulación básica que fixe unha ratio que se aplique na totalidade do territorio español. Unha ratio que se achegue o máximo posible pois aos estándares dos territorios máis desenvoltos ou, polo menos, os da contorna. E, mentras tanto, se desenvolve unha legislación básica e non e atendendo e exercendo a nosa competencia, a de Galicia, pois que a Xunta de Galicia, a través dos Sergas, desenvolva tamén ese marco legislativo no que se dote a atención, no que se dote de recursos de enfermeiría para unha atención segura á poboación galega cunhas ratios mínimas de profesionais por habitantes e máximas de doentes por profesionais que en ningún caso representen unha dotación de recursos inferior ás medias estatais e, de ser posible, nos sitúen na órbita dotacional dos estados do noso entorno sen perder o obxectivo de acadar as ratios dos máis desenvoltos socialmente. Iso é o que se pide en esta proposta. Creo que é comprensible que todos empatizamos co que está pasando coas enfermeiras e que é un obxectivo que podemos desenvolver en conxunto entre a Administración estatal e a autonómica e, evidentemente, a través do sistema sanitario e sociosanitario estendido polo noso territorio. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todos e todas. Ben, neste caso, para preparar o debate da postura do noso grupo en relación á moción presentada polo Grupo Socialista, pois non nos achegamos a Finlandia. Creo que vamos a intentar analizar o que pasa na nosa comunidade autónoma, no noso país ou, en todo caso, na nosa provincia. Neste momento actual, o Servicio Galego de Saúde conta con 10.500 profesionais de enfermería no seu cadro de persoal, concretamente 700 máis que había no ano 2008. Sen dúbida, no debate desta moción, e aí coincido co voceiro do Partido Socialista, se cadra é a mellor oportunidade que nos brinda para poñer en valor a profesionalidade desta categoría que, sen dúbida, como vostede ben decía, é o que máis cercano suele estar o enfermo, demostrando sempre con ese afecto a profesionalidade no momento en que máis o precisamos, que cando nos falta saúde. Vaya, en primer lugar, as miñas palabras de posta en valor do seu traballo e do agradecemento como usuaria, como paciente e como veciña desta provincia. Sen dúbida, a proposta que nos traen hoxe aquí
normalmente, moitas delas, sobre todo agora que cada vez máis preto estamos dunha cita electoral, debería estar apartado dun debate político. Creo que isto é un debate laboral, un debate técnico, e, sen dúbida, alanxado, eu, polo menos, non me recoñezo con coñecementos suficientes para mandar indicacións de unha determinada disposición normativa. Pero tamén con toda humildade, e non mo tome a mal, tampouco vexo o grupo propoñente, e quizáis hoxe, menos ca nunca, porque bastaba entrar no Pazo de San Marcos cando víamos a un grupo moi importante de traballadores cunhas competencias, pois, moi, vamos, o que o seu traballo e a súa responsabilidade, indudablemente, moi vinculada a esta institución. Estoume a referir aos traballadores dos grupos de emerxencia supramunicipais, en concreto, pois, de 2 concellos que foron despedidos, nun caso declarado improcedente, noutro, en tempo real, non podo definir a súa situación, pero sí, personalmente, nos trasladaron pois o pouco amparo que estaban a atopar nos responsables do goberno da institución provincial e incluso facían designacións con nomes e apelidos, non? Donde vían, pois, como ven, facendo un paralelismo ca exposición que acaba de facer vostede, pois pisoteados os seus dereitos, non respetados e incluso que non eran recibidos por parte da institución. Non sei se é certo, pero, dende logo, o seu malestar era patente. Podría citar outros exemplos. Si de algo houbo manifestacións, protestas ou, probablemente, participación de veciños nesta sesión plenaria, ademais de algúns concellos en concreto que pediron ao mellor algunha infraestructura ou que manifestaban a súa disconformidade co proceder da institución en algúns aspectos en concreto, normalmente eran traballadores, estou a referir aos seleccionados da Sociedade Provincial Lucense, que pasaran un proceso de selección asinado por unha representación tamén do seu goberno, en donde viñan pisoteados, ignorados, abandonados e non recibidos, e concretamente no que a súa persoa se refería, non moi ben tratados, que vostede parece ser que si o recibeu, na reunión que tiveron con eles. Isto que quere dicir? Que cando queremos reivindicar unha normativa específica para unhos traballadores que di vostede que fai súa unha proposta dun sindicato, ou dun colectivo ou dun grupo que merece, dende logo, o maior respeto, é evidente que primeiro teremos que dar exemplo cos traballadores da institución que temos responsabilidade de goberno. Non vou a reproducir tampouco a xudicialización da relación de postos de traballo en donde algún dos traballadores di que se lle disminueu a categoría e novamente entende que se vulneraron os dereitos. Dito isto, a sanidade, dicía antes a miña compañeira, desgraciadamente estáse convertindo no cabalo de batalla para as vindeiras eleccións municipais. Normalmente sempre é así. Tanto hasta cos propios carteles, que hasta eu creo que se algo son os nosos profesionais sanitarios, pois son meritorios da maior dignidade, non? Hasta penso que o concepto que utilizan para as súas protestas pois non é o máis axeitado, porque, aínda que poida ter outras afeccións no concepto, pois sempre leva implícito un componente humano ou persoal e, dende logo, hasta pode inducir error. A nosa sanidade sempre pode ser merecedora de maior investimento. E, dende logo, o grupo que represento, e tamén daba os datos a miña compañeira, que a sanidade recibe o 40% do orzamento, no último orzamento que fixo o goberno bipartito, se non recordo mal, estaba en torno ao 33%, e no que agora nos afecta, a ratio en Galicia é de 4 enfermeiras por cada 1000 habitantes. Discrepan os datos que a mí me aportan, no de matemáticas ben sabe que necesita menos interpretación, nas cifras que deu vostede de España. Din que o Sistema Nacional de Saúde, o nacional, ten unha ratio inferior dun 3,6 e algunha comunidade, como a que ata antes de ayer tiñan o privilexio de presidir, pois como é Andalucía, ten unha ratio dun 2,77. Este é un exemplo tamén que pode enlazar como que para reivindicar primeiro temos que dar exemplo. Entón, dito isto, tendo en conta que hai tamén unha normativa
galega, o decreto 81/2016 de 23 de xuño, no que o Servizo Galego de Saúde crea a categoría estatutaria de persoal enfermeiro especialista. Creo que isto é un gran avance. Estamos vendo na nosa provincia un dos concellos que vostede identificaba como que estaba con un uso facultativo, a posta en marcha dun programa piloto que está sendo moi valorado polos usuarios, empoderando o que creo que é a línea axeitada dende a miña humilde opinión, e insisto, carecendo de coñecementos técnicos para facer aportacións a unha normativa, entendo que ademais sería unha gran osadía, que era o Concello de Baleira, e que estes profesionais teñen un novo papel na atención aos nosos veciños e veciñas. Creo que dende a máis absoluta humildade e o máis profundo respeto, é unha gran osadía por parte do Grupo Socialista desta institución poñer deberes para regular profesións e dereitos dos traballadores moi especialmente neste mandato. 3 minutos o vocero do Goberno. Non, perdón, do BNG, perdón. 6 minutos o vocero do BNG, perdón. Esta moción, aunque non ten nada que ver co anterior, sí ten algún punto de conexión. Eu estaba, cando estuvo facendo a exposición Álvaro desta moción, estaba vendo os puntos de acordo da moción que presentáramos nós, e onde incidíamos na mellora da atención primaria e que había que destinar moitos cartos. Eu, na outra moción, tamén lle dicía á señora Teijeiro que non deberamos ter complexo de inferioridade ningún. Pois o mismo que lle dicía ao Partido Popular, tamén lle digo ao Partido Socialista, que as ratios non tenen nada que ver dunha comunidade autónoma, Castela, por exemplo, con esta. E que aquí nin de lonxe se cumplen esas ratios, pero as ratios non son só isocronas de 20 minutos. Unha isocrona de 20 minutos son distinto kilometraxe en Castelo noutro sitio que aquí, non? Un enfermeiro ou enfermeira en Fonsagrada ou en Navia, se ten que ir facer unha cura a unha casa, cantas horas queda o centro de saúde sin ese enfermeiro, non? Son realidades totalmente distintas. Eu entendo que esta moción, creo que xa o dixo Álvaro, se está presentando a nivel estatal, e vese que ten unha que obedece a intereses estatais dun determinado colectivo, obviamente moi respetable, e nos puntos de acordo, cando se dice instar ao Goberno de España a aprobar unha dotación adecuada de enfermeiros que pode garantir unha atención segura á población española con igualdade e equidade entre comunidades autónomas e provincias, non sei como valorar esa equidade e igualdade entre provincias. Non, señor. Temos as competencias que temos en sanidade, teríamos que ter moitísimas máis competencias, obviamente, ter moitos máis cartos para sanidade tamén, que o Bloque Nacionalista Galego sempre ven argumentando a respecto dos orzamentos do Estado, e que temos que ter un elemento diferenciador pola dispersión poblacional, e despois organizarnos nós e dicir cal é o número necesario de enfermeiros e enfermeiras vinculados a cada centro de saúde, vinculados a esas áreas de atención primaria, non? Polo tanto, nós nesta moción non vamos a votar a favor, non estamos tampouco en contra, pero vámonos a abster. O referente non son as ratios das distintas comunidades autónomas. Xa digo, se acabamos de aprobar unha moción onde pedíamos ter moitísimo máis peso na sanidade, sobre todo esta provincia, que é unha das que máis sufre o tema da dispersión e da eliminación de médicos e da eliminación de pediatras e, obviamente, tamén de enfermeiros, PSXs e todo o personal sanitario, eu creo que se votamos a favor desta proposta estaríamos contradicindo en parte o acordo que tomamos na primeira moción. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias. Pois, para non querer, como introduciu vostede
a súa sucinta exposición, viaxar por Finlandia ou outros países europeos para falar da enfermería de Lugo, pasar polos GES, por Suplus e todo por aquí, foi unha volta de moito andar, para non dicir bastante nada. Porque, de que eu saiba, aí non traballan enfermeiras, pero eso saberá vostede. As ratios son as que son, vostede manexa as que lle convén, eu manexo as que me facilitaron desde SATSE. Nin as fixen eu, nin, o máis, si revisei se axeitaban máis ou menos a realidade, é certo que se asemellan. E en Galicia temos unha ratio de un 4,13% respecto dun 5,3% no resto de España, en todas as institucións sanitarias e sociosanitarias do territorio. Quizáis sexa ousado facer valoracións moi concretas no técnico, pero non considero ousado pedir dereitos laborais, que non é o que estamos pedindo hoxe. O que estamos pedindo hoxe é como estruturamos un sistema sanitario público, que evidentemente ten que contar con profesionais. Non ten que ver os dereitos dos profesionais, que evidentemente tamén os defendemos, con como queremos soster un sistema sanitario garantista, de calidade, e todo o demais. Eso para as enfermeiras, para os GES, que tamén teñen algo que ver coa Xunta de Galicia. Oín que foran por ali e que dixen, non, ida a Diputación, facedes ruido ali na Diputación que teñen pleno, e hasta vos vai dicir unhas cousas a voceira do Partido Popular. Oíno, non o sei, pero tamén teñen que ver coa Xunta de Galicia. Non se engane. E máis, busque o autor do invento, que seguramente o coñeza vostede bastante máis que calquera de nós. Pero volvendo ás enfermeiras, bueno, pois será que non fan falta máis enfermeiras, nin máis fisioterapeutas, aquí non fai falta nada, non? Pero todo o mundo se queixa de que hai insuficientes matronas, por exemplo, aquí, en Lugo, na zona centro ou no ambulatorio de Fingoi. Todo o mundo sabe as esperas que ten cando necesita de un fisioterapeuta. Non sei se ten que ver coa ratio ou non, pero a Organización Mundial da Saúde recomenda un cada 1000. En Galicia temos un cada 10.000. O mellor, non sei, o mellor non ten que ver con esa situación. Eu creo que sí. Cando os veciños de Pol antes tiñan 2 enfermeiras e agora só teñen unha, pois cando ten unha saída, cando ten unha urxencia, como un médico, pois aquilo queda sin atender, evidentemente. Pero hai máis cousas. Cando hai 4 anos desmantelaron uroloxía, que o decidiron vostedes, o Partido Popular, e iba a ser a panacea, meteron na mesma planta a pacientes de uroloxía, traumatoloxía e otorrino. Dotación de recursos, os mismos. Enfermeiros, os mismos, ou as mesmas. Iso que significa? Que teñen que atender a un abano de patoloxías e de situacións clínicas absolutamente diferente entre elas, que evidentemente lles xera unha tensión e unha presión laboral moitísimo máis grande e pode influir pois hasta no desenvolvemento das súas capacidades. Temos uns equipos de telemetría no ULA que necesitan de enfermeiras. Son equipos para que os pacientes poidan facer probas pois nos seus domicilios ou fora do hospital, instálaselles un equipo e estáse facendo unha monitorización continua, co que evitarían desplazamentos, estancias hospitalarias, é dicir, que serían incluso rendibles económicamente para o sistema sanitario. Se contasen con 4 enfermeiras, poderíanse facer 34 telemetrías ao día. Como só hai 3, non se poden facer 34 telemetrías ao día por unha enfermeira. Por lo tanto, eu creo que a cuestión da dotación de recursos e as ratios algo teñen que ver con eso. Por eso, facemos esta proposta que entendemos sensata, mellorar a ratio, achegala aos países da contorna, polo menos situarnos na media
española e, evidentemente, se podemos chegar ao ratio de Finlandia, será un éxito para absolutamente todos, do que non deberemos avergonzarnos. Esa é a nosa petición e todo o demais, cada quen fale o que queira, pero en canto á proposta que facemos é clara e bastante concisa. É a nosa opinión, millor sistema con máis dotación de recursos e, polo tanto, con máis calidade e capacidade asistencial. Porque se alguén nega ou non ten detectado que o cambio demográfico e social implicou un cambio epidemiolóxico non só nos cuadros clínicos ou nas patoloxías que se presentan, senón na súa cronificación, bueno, pois entonces é que temos un punto de partida absolutamente erróneo e así non se pode planificar un sistema sanitario. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para anunciar o meu voto favorable, xa que se vamos a mellorar a sanidade, pois melloraremos todos, empezando pola asistencia máis básica. E ao mesmo tempo quixera recordar unha cousa, xa que estamos tan preocupados nesta institución hoxe, que vamos centrar 3 das mocións centradas na sanidade, aquí hai un acordo plenario aprobado no que esta Diputación iba a dotar de desfibriladores a todos os concellos. Non sei neste momento se vai a dar executado de aquí a junio ou deixamos para a próxima legislatura, porque iso tamén é preocupación e afétanos a todos, a cada un de nosotros, sobre todo no meu, que xa os teñamos repartidos fai 2 anos e todavía non chegaron. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. En primer lugar, unha matización e sin que sirva para desviar a atención da moción. Supoño que cando vostede dicía que as persoas que se manifestaron diante do Pazo Provincial viñan obedecendo unha instrucción da Xunta de Galicia, supoño que sería unha broma, non? Porque, en primer lugar, o convocante era a CIGA, en segundo lugar, sería telos en moi pouca consideración, dende logo, o criterio e a intelixencia dunhos profesionales nos que estamos depositando a seguridade dos nosos veciños e veciñas. Eu xa sei que vostedes non o teñen moi en valor, non en vano, despídenos despois de contratalos, pero créame que cando alguén se manifesta, igual que cando fan vostedes, eu supoño que a xente vai pois nun exercicio de liberdade, non? Dende logo, si lle poido garantir que da Xunta de Galicia ninguén lle mandou que viñeran ao pleno desta mañá. E tampouco me parecía que fora un exemplo similar ao que vostede poñía con Finlandia, porque, sen dúbida, estaban tan próximos que, según entrei para asistir ao pleno, estiven falando con eles. Non é que eu lles dixera nada que non penso, e digo aquí o que dixen fora, que, efectivamente, iso é o que intentamos, non? Ter unha mínima coherencia e criterio. Eu non digo que non faiga falta máis medios. Probablemente analicemos a área que analicemos, o servicio que analicemos, seña dun concello, seña dun ente supramunicipal, seña dunha consellería da Xunta de Galicia ou de calquera outra comunidade autónoma, seguro que en todas vamos a detectar necesidades e poidamos pedir máis medios. A veces porque pode haber incluso carencias e outras veces porque, dende logo, a actitude do ser humano debe ser sempre intentar mellorar. Non vai a interpretar vostede que nosotros non queremos que se melloren servicios. Non só non decimos, senón que cando temos ocasión tamén o demostramos. Pois, se en Lugo se equipou un novo hospital, se a Mariña se ampliou o hospital, se estamos no Hospital Público de Monforte iniciáronse novos servicios como o de oncoloxía, o de hospitalización a domicilio, estáse en contratación o proxecto de remodelación, se está en licitación do Centro de Saúde do Sabiñao, cun prazo de execución de 12 meses e cun investimento de preto de 1,2 millóns de euros, etcétera, etcétera. Son exemplos seguramente insuficientes, pero dende logo reales e con cifras económicas moi importantes. Entón, non é que digamos que se necesitan, cando temos a ocasión e a responsabilidade de recursos, póñense en marcha. O que decimos é que vostede, nesta moción, entendemos que non é o máis legitimado para dar leccións de respetar dereitos dos traballadores. E, aínda que lle poidera parecer que non viña ao caso, sen dúbida, sempre lle digo que non é o mismo predicar que dar trigo. E vostedes predicar intentan facelo bastante ben.
Algúnas veces fanlle caso e outras veces non, pero intentar sempre o intentan. Nese aspecto, teñen vostedes constancia. Vamos, non diga vostede, xa sei que as manifestacións en contra non lle gustan, pero moitas delas as organizan e as aplauden a favor. E aí teñen vostedes toda a legitimidade. Aí hai que escoitar a rúa. Cando a manifestación en contra súa é que alguén lle xunta, lle mandou a dúas persoas que non teñen nin criterio nin decisión a vir aquí a botar un berro. Iso é, como definen vostedes, realidades similares, pero dependendo de cando lle piden a ustedes ou cando lle piden a outro partido político. A sanidade, seguramente o sistema sanitario español, sexa, e o galego, sexa dos sistemas dos que nos podemos sentir máis orgullosos. E iso digo yo co pleno convencemento. Afortunadamente, a nivel personal, pois nunca tuve ingresada, en calquer momento pode ocurrir, pero sí tamén, por desgracia, acompañei membros da miña familia en distintas áreas, en distintos servicios, e non teño máis que agradecemento. É dicir, o sistema sanitario, dende logo, en Galicia, é un servicio do que os galegos nos sentimos orgullosos, a pesar do Partido Socialista, probablemente. E a pesar de todo o descrédito, a pesar de todos os ataques, en algunhas cousas poden ter razón, pero nun porcentaxe altísimo, con pouco fundamento. Eu vou rematar lendo unha... realmente recollía unha información pública dunha reunión que a finais de xaneiro participaron varios exministros de todas as cores políticas que estiveron no goberno de España, enténdanse varios exministros do Partido Socialista e do Partido Popular. Concretamente foi nun encontro que se produceu no Senado, en donde estaba convidado Enrique Sánchez de León, Julián García Vargas, Bernat Soria e Dolores Montserrat. Todos acababan concluindo, supoño que a perspectiva que lles dá tamén xa non estar no goberno, pero todos acababan alentando a todos os responsables públicos de mobilizarse para todo o que se foi construindo nestes 48 anos de democracia, que se poña encima da mesa e se intente facer un pacto de Estado pola sanidade. Animaban a ser valientes e a despolitizar, dicíano varios dos ministros, e concretamente o último ministro da época de José Luis Rodríguez Zapatero explicaba que aplaudía esa invitación e que decía ademais que se todos queríamos, pois era posible, e o único inconvinte ten que ser apartalo da loita política. Esa mesma reflexión, repetindo literalmente as manifestacións dun ministro que ten a mesma cor política que vostede, pois é o convite que eu lle faigo tamén na nosa provincia. Deixemos traballar aos técnicos, faigamos reivindicacións constructivas, que indudablemente tamén para iso temos, pero deixemos de politizar tanto a sanidade. Creo que non gana ninguén, e se realmente estamos aquí porque nos comprometemos cos veciños e veciñas da nosa provincia, seguramente, en algún momento, aínda que só sexa en privado, acabará dándome razón. A min non me vai a facer caso. Cos precedentes que concurren, xa teño claro que basta que eu diga unha cousa para que vostede faiga a contraria, non? E tampouco creo que iso seña bon, porque seguramente eu algunhas veces estarei equivocada, pero moitas veces tamén acerto. Agora, se co mellor se un ministro que levaba a mesma sigla política que vostede, o mellor lle pode facer un caso. Creo que nos irá mellor, entre outras cousas, porque mentras debatimos este tipo de propostas, teñen desatendidos asuntos que si dependen directamente desta institución. E aí en donde sí que xa podemos falar non só de dignidade, sino de responsabilidade. 3 minutos o voceiro do BNG. Non iba a intervir, pero como desde o Partido Popular se repiten, xa anuncio que nos vamos a abster porque temos diferentes enfoques neste tema, pero non paso por alto a segunda ou a terceira vez que desde as filas do Partido Popular falan da politización da sanidade. Bueno, pois sigan dicindo que a politización da sanidade, porque iso para min é unha ofensa. É unha ofensa non directamente para os grupos políticos que, lóxicamente, legitimamente, pois nos posicionamos políticamente en temas sanitarios e en outros temas. É unha ofensa para os que están sufrindo as deficiencias que hai na sanidade, provocadas polo Partido Popular. Tenen que asumirlo así. É unha gravísima ofensa.
Despois dirán ustedes, daqueles polvos viñeron estes lodos, non? Sigan así, criminalizando a xente, criminalizando os que se mobilizan, que é única e exclusivamente o que fixeron. Pero, volvo a dicir, gracias ás movilizacións, e que me escoitan, todas as veciñas, todos os veciños da provincia de Lugo, gracias ás movilizacións, ustedes andan. Cando nos mobilizamos, ustedes andan. Senón, non había eses servicios que agora anunciou a señora Elena Candia. Houbos pola movilización. Un minuto para rematar o voceiro do PSOE. Decía o dictador, hagan como yo, non se meta en política. Non? Eso é o que quere agora o Partido Popular. Que non nos metamos en política. Que non exerzamos a representatividade do modelo democrático representativo. Eses son os seus consellos. Un gran pacto de Estado pola sanidade. Ojalá se poida facer. Vostedes xa fixeron un gran pacto contra as mulleres en Andalucía, contra o Estado das Autonomías en Andalucía. Está difícil un pacto co Partido Popular. Nin a 2, nin a 3, nin en directo, nin en diferido. Estábamos falando dun modelo sanitario e como queremos dotalo. E queren falar de outras cousas. Mire, todo é mellorable. Todo é mellorable, evidentemente. Tamén o sistema sanitario. Cando queira falamos do tema que queira con total tranquilidade. Eu, polo menos, moita, porque teño a costume, non sei se boa ou mala, pero dicir exactamente o mismo en público que en privado, porque así non me engano, nin engano a ninguén. Esa é a miña actitude. E aquí o que digo é que hai poucas enfermeiras, hai enfermeiras e enfermeiros queimados porque a carga asistencial que aturan é insoportable, e iso desemboca nun decremento da calidade asistencial que recibimos os usuarios. O gallá, Feijóo e o Partido Popular na Xunta de Galicia deixase que os técnicos dixesen cantas enfermeiras tiña que haber en cada planta de cada hospital. Estaríamos fantásticamente. Pero non, tómense decisións políticas, decisións que se enmarcan no ámbito da xestión, pero que son consecuencia, que son o desenvolvemento dun modelo, dun plantexamento ou dun proxecto político. Polo tanto, a política ten que opinar, a política ten que pronunciarse e ten que resolver. Esa é a esencia da nosa democracia. E con esa democracia evitaremos que algún día poida chegar alguén a mandar neste Estado e decir tal cousa como hagan como yo, non se metan en política. Esa será a súa pretensión, a nosa é que tanto vostedes como a nós poidamos debatir dende o respeto e a representatividade democrática. Eu que se lles pediría que se axustaran un pouco aos temas que estamos a tratar. Creo que mezclar os GES cos enfermeros pois é como mezclar os allos cas cebolas. E no tema dos GES, señora Candia, creo que a Xunta ten bastante que dicir e os concellos teñen bastante que dicir. Esta Deputación, creo que nese aspecto se comportou favorablemente sempre nese sentido e creo que o exemplo máis palpable do bon traballo que se fixo nesta Deputación foi o tema dos bombeiros que gracias a nós teñen a igualdade salarial en todas as provincias galegas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Votas en contra. Abstención. Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para o aproveitamento e posta en produción da finca do Pazo de Tor. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, moi bons días a todos e todas. Espero que esta moción seña un pouco distinta das anteriores e outras que veñen despois, que non seña, como dicía o diputado non escrito, un simple pim-pam-pum e nos poñemos de acordo todos e todas na necesidade de buscar unha solución a este tema.
dende que a Diputación se fixo cargo da finca de Tor, o seu abandono eu creo que é perfectamente manifesto, abandono que foi a través do non aproveitamento do potencial que tiña unha finca de ao redor das 70 hectáreas e que levou consigo que se convertiran prácticamente en algo, como dicimos no rural, a campo, non? Que encima levou consigo o ter que facer distintos desbroces, creo que serou unha vez ademais, etc., con custos engadidos para as arcas da Diputación e que nunca produciu nada positivo, nin en termos económicos, nin en termos sociais. O que está pasando coas fincas de Tor e o seu abandono por parte da Diputación desde que é a propietaria reflite moi ben a política agraria que se levou tanto desde o Goberno da Xunta como do Goberno do Estado, que está facendo que unha boa parte das nosas terras productivas, terras moitas delas de moi boa calidad, queden completamente abandonadas. Moitas delas incluso sin ser dedicadas a cuestións forestais, simplemente quedan abandonadas para que medren as xestas, para que medren os toxos, para que en definitiva, esteñen ali completamente improductivas. Por certo, cuestión que provoca, ou é unha das razóns, polo do forte aumento que hai dos incendios forestales últimamente. Eu creo que a Diputación, como unha administración máis, mentres que exista, que está ao servicio da cidadanía, ten a obriga de non permitir que ese tipo de cuestións acontezan. En todo caso, a Diputación ten que garantir que unha finca destas características se poña en valor e se poña a producir, por decirlo de alguna maneira. Evidentemente, hai moitas formas de poder facer isto. O ideal sería que tuvera un proxecto perfectamente elaborado que fora para ben da provincia e o desenvolvera nesta finca. Pero se non é así, cando menos, pode poñela a disposición de algún tipo de asociación, algún tipo de entidade sin ánimo de lucro, algún tipo de entidade que teña un interese social para que, se non fai a Diputación, o fagan eles, a poñan en valor e, polo menos, lle saquen algún rendemento. Neste sentido, houbo xa constanos, porque así nos lo comunicaron desde a propia entidade, unha asociación en Monforte, como é o caso de Prodeme, que é unha asociación perfectamente consolidada no que é no traballo que as persoas con capacidades diferentes, neste caso no ámbito dos discapacitados intelectuais, con unha experiencia no sector da agricultura, que tense dirixido en distintas ocasións á Diputación, poñéndose a disposición para levar adiante este aproveitamento. Aproveitamento, ademais, que polo que eles mesmos comunicaban, podía ser tanto nun aproveitamento temporal a curto plazo para que incluso a Diputación aforrara os custos de mantemento, como se a Diputación non a explota directamente nun proxecto global, como dicía eu antes, pois un proxecto a máis largo plazo, pois, en todo caso, incluso competindo con algunha outra entidade que pudera estar interesada nas mesmas características. Nesa liña, nós o que propoñemos que é urxente a solución, buscar unha solución para este problema, con toda urxencia hai que facelo. Se a Diputación non ten un proxecto, como dicía eu antes, global para sacarlle proveito que beneficia a toda a provincia, cando menos que permita que unha asociación, unha entidade sin ánimo de lucro, unha entidade con interés social, seña esta da que falaba eu, ou outra que pudera estar interesado que ofreza unhas condicións mellores, pois saque rédito a esa finca. E, sobre todo, por favor, que non siga desa maneira abandonada, provocando custes moi importantes ás arcas da Diputación, que, lóxicamente, custes que logo non van dirixidos a outras cuestións que sean completamente necesarios. Espero contar co beneplácito ou co apoio favorable de todos os grupos, esperamos contar que a unanimidade se pode ser, e logo que se aproba, desde logo que se execute no menor tempo posible, e incluso a razón de traer esta moción neste pleno é precisamente para evitar xa, antes que chegue a primavera, o custe que levaría consigo un desbroce outra vez pagado pola Diputación para que quede así abandonado un ano máis. En todo caso, que xa se proceda este mesmo ano, se de forma temporal, ben, e se de forma máis definitiva tamén ben, a buscar unha solución a estas fincas para que non sigan así máis tempo. 6 minutos o vocero do Partido Popular.
Gracias, señor presidente. Bueno, bons días a todos. A verdade é que aquí temos dito en moitas ocasións, teino dito distintos portavoces do Partido Popular, que o BNG, cando está na oposición, é moito máis útil que cando está no goberno. E eu creo que con esta moción co vemos claramente. Eu alégrome que sexa o señor Ferreiro quen defende esta proposta e que non sexa o señor Veiga, porque era lá por decembro do ano 13, o sea, casi no 14, finales de decembro do ano 13, o Partido Popular, na súa voceira, Elena Candia, traía unha proposta clara, nítida, transparente, exactamente igual que a que ustedes traían aquí, e daquelas, o señor Veiga xunto con o seu compañeiro Mario Outeiro, pois votaban en contra. Se ten dúdas ou lle dá a cabeza, eu podo lle ler literalmente as intervencións e o seu voto. Pero certo é que daquelas pois tiñamos a opresión do goberno, tiñamos a opresión do besteirismo e agora parece que se sinten máis cómodos neste novo estatus de oposición e benvidos sean así. O Partido Popular de todas vamos manter o que mantiñamos naquele momento. Estamos falando dunha asociación cunha implantación moi grande en Monforte, que está a facer as cousas moi ben, que é un modelo de traballo en prol da discapacidade, que hai un proxecto industrial, social, agrario, que dinamiza toda a zona sur e que, por tanto, desde o ano 2008 loita por estes terrenos. Estamos falando, posiblemente, e non o digo eu, da mellor finca agraria que poda haber en boa parte da provincia de Lugo. Estamos falando dunha finca de máis de 200 hectáreas, unha finca que 75 hectáreas dela son prácticamente llanas, terreno productivo, terreno fértil, terreno con regadío, e é certo que esta institución nin ten un plan, nin ten un futuro, e que, ademais, incumple todas as normativas. Estamos falando dunha finca, vamos a dicir, semiurbana, que collo o que é o barrio das Lamas en Monforte e que nos leva hasta o que é o Pazo de Tor. Estamos falando do Pazo de Tor, dunha construción emblemática, que, ademais, según os datos que nos aportan desde Turismo, pois recibe miles de visitantes ao ano, e eses miles de visitantes o que ven é unha finca totalmente abandonada, unha finca que fai 15 anos era unhas terrenos de labradío, de pradería, e coxe, pois o que hai é un monte totalmente descontrolado e, ademais, incumplindo como administración pois unha cuestión elemental, que é a loita contra os incendios e desbrozar eses aspectos que están cerca de dúas parroquias e cerca dun pazo. Por lo tanto, o Partido Popular tomou as decisións que tiña que tomar no ano 2013 para traer unha proposta na que quería a pleno. No ano 2015, cando Elena Candia se fai cargo do goberno, unha das primeiras visitas que fai é a Monforte, entrevístase co presidente gerente da asociación Julio Cortiñas e acordan un convenio para poder facer a cesión deste terreno. Convenio que, como el mesmo recolle, e así o recolle a Asociación Prodeme, pois foi unha moción de censura que apoyaron ustedes outra vez a que deixou este proxecto de convenio sin efecto. Por tanto, nós, por suposto, que estamos de acordo. O que non estamos de acordo é cas medias tintas. Ustedes, ayer, tamén o BNG, levaba esta proposta ao Pleno de Monforte, ayer por a tarde, e, bueno, pois fala que, efectivamente, a Diputación lle busque un fin para esta finca. Si a Diputación non lle pode buscar un fin por ela mesmo, pois que, de alguna maneira, poda chegar a un acordo con algunha asociación de índole social. Bueno, nos poñémoslle nombre e apellidos e por iso lle facemos unha emenda. É dicir, desde o ano 2008 hai unha asociación con máis de 150 personas traballando nese proxecto, con máis de 30 traballadores. E, por tanto, nos poñémoslle nombre. Nos decimos que, dado que é a única asociación que ten unha actividade social que podría encaixar dentro da agricultura e da ganadería, que necesita, ademais, imperiosamente, tendo máis de 1.500 animales deses terrenos, e que, ademais, se dirixiu en varias ocasións a esta institución para que lle fora cedida, eu creo que, por iso lle pido, simplemente de engádega, para que a Diputación tome rapidamente os pasos necesarios que tomou Elena Candia no seu mandato para cederlle a Prodeme esas instalacións que, ademais, egoístamente e economicistamente nos interesa, porque a Diputación aforraría uns cartos moi importantes no que está facendo en arados e en desbroces
desa finca, que, ademais, como xa leva anos sin facelos, está incumplindo ca normativa contra incendios. E, por tanto, eu que lle pido ao Partido Socialista é que non se poña de perfil. Eu xa sei que o Partido Socialista, posiblemente na institución provincial, desde logo teno demostrado, como así o ten demostrado no Concello, todo aquilo que sona a Asociación Prodeme non lle soa ben. Non só esta asociación está loitando por a donación ou porque se lle podan ceder temporalmente estes terrenos, sino que é unha asociación con moitos proxectos empresariales para a xente con discapacidade en Monforte. Está pendente dunha inversión millonaria que calquera provincia a quixera para ela, como é unha nave de biomasa cun centro ocupacional ou como é eses 22.000 metros cuadrados que teñen no polígono industrial de Monforte para facer un apart-hotel para traballar mulleres con discapacidade. Pero resulta que o que lle están pedindo ao Concello de Monforte é simplemente o que estamos facendo todos os concellos, que para aquelas asociacións, e esta está declarada de interés nacional, pois teñan un fin social, se poda facer o que prevé a lei, que é unha bonificación na taxa de construción. Que recibiron ao largo de 3 propostas que levou este grupo no Concello de Monforte, ou non por resposta do alcalde de Monforte, ou non por resposta do Partido Socialista, e que recibiron desde a Diputación? Pois non a un proxecto integrador, non a un proxecto que desde logo para Monforte é dinamizador, para un proxecto generador de riqueza e emprego e ao mesmo tempo de cabida para estes nenos que realmente se sinten encantados. Por tanto, o noso voto vai a ser favorable. Eu creo que unha decisión acertada que toma esta decisión de un terreno que ten aí a monte, a xestas, a provocar incendios, a unha mala imaxen en frente a ese magnífico Pazo de Tor e, por tanto, pois, se o BNG nos acepta esa emenda onde pedimos especificamente que se tomen as medidas necesarias, que se elaboren os informes necesarios, pero dado que é a única asociación que ten esa solicitud, pois así se faga. Moitas gracias. Escrito. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Eu, a verdade, non podo menos que compartir a proposta do Bloque Nacionalista Galego. É verdade que o tema do Pazo de Tor é unha asignatura pendiente do Grupo Socialista e eu aí, como membro dese grupo durante 8 anos, pois obviamente non teño máis que entonar o mea culpa. É verdade que esa zona pois, non dependía directamente deste diputado e como no resto dos partidos, me imagino que cada diputado atendía unha zona, e todo o que me podía chegar era de refilón. No obstante, fui invitado polo presidente de Prodeme a visitar Monforte fai uns meses. A verdade, sorprendeume a actividade e as funcións que facía, como sorprendeu algunha outra cousa que me dixo, como que xa apuntou aquí o portavoz do Partido Popular, que era a criminalización por parte do Partido Socialista, tanto do Ayuntamiento como da Diputación, desa asociación, cando en teoría está recibindo axudas da Xunta, de outras institucións, e que eu sepa non hai nada irregular ou ilegal nesta asociación. Extrañoume tamén, ademais, que habendo ido, isto foi o que me contaron, o presidente da Diputación, que debe representar a todos os lucenses nos distintos actos os que asiste, a que invitou, parece ser, a unha serie de asociacións de tipo social da zona de Monforte, excluíuse a esta asociación. Non sei se é porque lle quería dar un trato preferente que, desde logo, a día de hoxe non se realizou, ou por calquera outra cuestión ou polo que apuntou el. Desde logo, si o que se me transmitiu por parte do presidente de Prodeme de esa criminalización, de eso non querer nada desa asociación, que eu creo que está, polo que vin, e sin entrar en outras cousas, está facendo unha gran labor social, pois de logo é triste que un goberno que debería ser de todos e que presume de todos, inda que os que sufrimos sabemos que non é así, pois faga este tipo de actuacións. Por outro lado, eu estaba desde o primeiro momento, xa fixen declaracións naquele mesmo día, de que estaba a favor, e con unha iniciativa similar a esta, eu non tiña inconveniente en trasladala a esta institución. Fixo para o Bloque Nacionalista Galego, non teño nada que amparar, nin que criticar, é dicir que me parece correcto, me parece ben. Non obstante, se por parte dos servicios xurídicos ou administrativos da Diputación pois ven que ese proceso ten que ser aberto e incluso que outras asociacións podan optar a utilizar
esos terrenos, pois, bueno, que se faga con un plazo determinado e, se non, desde logo, eu creo que sería un gran beneficio en principio económico para esta Diputación, que aforraría unhos costes importantes no mantenimento que non fai ou nos desbroces que non fai nesa finca, pero que cando os fai teñen un coste elevado. E darlle unha rentabilidade social por un plazo determinado, como se fai ou se fixo con outras asociacións, sea o Hospital de San José, sea Castro de Rei, a Granja Galloso Castro, e poderla utilizar por esta asociación sin ningún problema. Desde logo, pareceme, en principio, polo que vi, un proxecto interesante, un proxecto que hai que apoiar, e non o que se me transmitiu, que, desde logo, é triste para esta provincia, que non sabemos por qué, incluso ali se apuntaba mal as relacións personales do responsable político local con este señor, podan levar a estas situacións de desprecio, de ignorancia, de ninguneo por parte desta Diputación. 6 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señor presidente. Moi buenos días a todos e a todas. Ben, estamos ante unha moción na que se fala dun espacio tan importante como é o espacio desa finca de Tor, co seu palacio incluído dentro co seu pazo incluído dentro deses mesmos terrenos. Estamos a falar dunha finca de 180 hectáreas na que non é verdad que non se fixase nada, e fixeronse distintas cousas, e entre elas vou enumeralas. Eu, en primeiro lugar, cando entrei a tomar a responsabilidade sobre ese terreno, pois había vimos o que había nesa finca desas 180 hectáreas, máis de 87 son forestales, das cuales, pois, 67 están combinadas ca Xunta de Galicia e as outras 19, prácticamente 20 hectáreas, pois son de gestión exclusiva da Diputación. Aí fíxose un plan de ordenación forestal, ese plan de ordenación forestal neste momento está aprobado. Despois, con relación ao que son as parcelas esas baixas de regadío que están por abaixo das edificacións do Pazo de Tor, pois tamén se viu a posibilidade de poder desenvolver unha actividade agraria aí, pero para desenvolver esa actividade agraria facía falta ter unha seguridade sobre esas 5 balsas que ten o Pazo de Tor para poder facer o riego oportuno na época de estiaje, que, como ben sabemos, pois a zona de Monforte é unha zona que o tema da auga, pois, cando apreta a sequía, pois fai que se necesite precisamente un riego para poder dar uns resultados óptimos sobre esos cultivos. Aí fízose ese estudio sobre a seguridade desas balsas, ese estudio saliu favorable, ese estudio finalizouse ao final do ano 2017 e despois, durante o ano do 2018, pois, tendo en cuenta tamén a Prodeme, tendo en cuenta outras alternativas que se baraxaron desde aquí, pois túvose en stand-by mirando a ver que se facía con eso. Ben, é verdad que por parte da Diputación entendemos que era posible que ese espacio fose necesario tamén para apoio da Granja Galloso Castro, de maneira que esa granja pudese ter cobertas as súas necesidades de cara tamén ao futuro e dada a súa ampliación, pero de todas maneiras a realidade é que en xaneiro do ano 2019 estamos onde estamos, non? Eu pareceme que decantarse directamente por unha asociación desde aquí, sin haber outras cousas que pesen na balanza, pois non digo que sea unha irresponsabilidade, pois si a priori sería unha discriminación positiva a favor desa asociación e en contra tamén dos intereses que puderan ter outra serie de asociacións ou outra serie de, a título personal ou particular, de outros gandeiros tamén da zona que ao mellor estaban interesados. Pode haber outras asociacións que tamén poden desenvolver ali temas interesantes, pero de todas maneiras, bueno, pois aquí estamos para falar, e estáse falando neste momento, non sei se o BNG, que na segunda intervención, pois xa dirá o que lle parece desta adenda de engádega que puxo o Partido Popular,
E, bueno, pois, nesta primeira intervención, poñer en valor iso que se fizo, que si se fizo algo, tamén se acondicionou o espacio no entorno do Pazo de Tor para que eses visitantes que van ali pois teñan un sitio decente onde aparcar e que ese entorno tamén se mellorara, se modificara de maneira que aqueles visitantes pois a primeira visual que fain desa finca pois sea máis positiva do que era con anterioridade. Así que nesta primeira intervención nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero de BNG. Ben, antes de nada, matizar que cando se fala, estamos falando das fincas que do entorno do Pazo de Tor. O propio Pazo de Tor está perfectamente aproveitado e hoxe en día eu penso, ou nós pensamos, que é un dos valores que ten pois, o que é a comarca de Monforte para os seus visitantes. Non? É certo que faltan algunhas cousas ainda por restaurar, é certo que ten ali un restaurante que foi construído xa hai anos que está sin poñer en funcionamento, pero, bueno, son cousas menores ao lado do que é a propia finca, que é do que falamos aquí en exclusiva. Non? Ben, vamos a ver, a emenda do Partido Popular que ven a poñer nome e apelidos a algo que fai referencia en toda a moción que fixemos, claro, nós en ningún momento nomeamos na parte resolutiva a ninguna asociación, entre outras cousas, porque non sabemos hasta que punto eso sería ou cumpriría a legalidade. É certo que non se nos ocurre ningunha asociación sin ánimo de lucro declarada de interés social que poida ter unha actividade acorde a explotación desa finca. Non se nos ocurre ningunha, pero é certo que pode habela. Por iso, no previo, se fala de se a corto plazo, para evitar os custes, que por un ano, por dous, por lo que seña, por 5, se lle asigne a Prodeme ou a outra asociación, insisto, sin ánimo de lucro, eu creo que é a palabra clave, non? Para facerse cargo dela e, en cando menos, aforrar os costos da Diputación. Ora, se é un proxecto a largo plazo, eu imagino que terá que ser a base dun concurso público, imagino. Agora ben, un concurso público, nós, desde a BNG, defendemos que seña para asociacións sin ánimo de lucro, porque para que vaya unha empresa privada ou algún en particular a lucrarse desa finca, exemplos de xa temos o tema dos catabanáns, xa nos chega, con meter a empresas particulares a lucrarse de servizos ou de bens públicos. Entón, aquí estamos falando sempre de empresas sin ánimo de lucro e declaradas de interés público, interés social. Se hai máis, perfecto, vale. Abramos o concurso. Que ten que ser legalmente a concurso, que se faga. Agora, si é certo que non é de recibo que este mesmo ano se volva a pagar outra partida de cartos para desbrozala, non? E máis, hai uns anos arouse. Comentábanos precisamente en Prodeme, que nós tamén fomos visitar as instalacións, que debido a que sarou, agora incluso non chega só con desbrozar para facer pastizales, non hai que volver a traballar a terra, porque arouse e non se gradou, non? Como se dice, quedou en surcos, co cal agora incluso habría que volver a agradala, que é un custe engadido. Eu pediría que, cando menos, haxa unha entrevista por parte do presidente da Diputación co xerente, creo que é, o presidente, o cargo que teña, como se chama o cargo en Prodeme, e se poñan de acordo, xa digo, para aforrar o custe deste ano, non? Decir tamén que entre a parte do interés social, dos máis de 100 persoas con capacidades diferentes no ámbito intelectual, como decía eu antes, que ten traballando, ou sea, que están insertadas no mundo laboral gracias ao traballo desta asociación, están levando a cabo, que dende o noso punto de vista nos parece moi interesante, un proxecto que é o que se pide moitas veces, de diversificación do que é a actividade agraria. O que é a cría de bois, de animais de vacuno de 4 anos, non? Para o seu consumo, é algo innovador que está empezando no conxunto do país e que nos parece que é unha actividade cando menos interesante e que eles necesitan para poder levar adiante no potencial que eles desexan, pois estas fincas ou outras, co cal neste sentido viríais moi ben, incluso creo que viría ben a propia actividade agraria neste sentido, non? Vamos a aceptar a emenda, porque aquí pon instar, e imagino que se os servicios xurídicos da Diputación dicen que non se pode facer desta maneira, xa non se fará e punto, non? Eu creo que aquí o interesante sí é que isto se para diante por unanimidade, se pode facer por un ano para empezar o custe, perfecto, senón que saia a concurso, ou eu non descarto tampouco que a Diputación teña un proxecto interesante, insisto,
para beneficio de toda a provincia e o explote directamente a Diputación, para nada. Nós o que estaríamos en contra é que isto se lle dera a unha entidade particular para sacar rédito dos bens públicos. Iso sí que non nos parece axeitado, e máis cando temos en Monforte un exemplo como esta asociación que pode perfectamente axudar a súa función social o feito de que poidan ter acceso a estas fincas. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Bueno, eu agradecerlle ao BNG efectivamente que acepten a emenda. A emenda simplemente era a proposta que nos habíamos levado, por a que sempre estuvemos, e por suposto que nós non queremos ninguna ilegalidade. O punto dice moi fácil, está na Diputación de Lugo a que atenda a petición na medida das súas posibilidades. Non? Eu creo que señor vicepresidente, eu sempre o escoito con atención, porque me parece que é interesante escoitalo, a veces lle toca defender cousas que son indefendibles. Dice, o presidente preocupouse e atendeu eso. Mire, o presidente anunciou a bombo e platillo e o día 16 de marzo de 2018, decía o portavoz non escrito, foi a Monforte de Lemos. E foi a Monforte de Lemos, convocando a todos os medios, a unha reunión co movimento asociativo. E eles tuveron moitas asociacións, o cual é normal, porque de alguna maneira se nutren dos presupostos da Diputación. A única asociación que foi excluída, que non foi invitada, que non estuvo naquela reunión que eu coñeza, foi Prodeme. A pesar de haber sido a única que expresamente... Pero non é que o diga eu, porque o diga eu é o de menos. Mire, eu enseño as publicacións do 16 de marzo da Voz de Galicia e do Progreso, con tirada, donde dicen que excluyen a Prodeme. E entón, bueno, eu leolle aquí. No fueron citados a la reunión de los colectivos sociales en la que estuvo presente don Darío Campos en Monforte. Fue la única asociación que no estuvo presente. Eso o dice, e si minte don Julio Cortiñas, e si minten os medios de comunicación, pois entonces apaguevámonos. Desde logo, eu creo que se hai vontade, hai vontade. Decíanos o señor vicepresidente que efectivamente hai unha parte que é certo, é terreno forestal, que está plantada. Non estamos falando, dentro desas 180 hectáreas, hai 75, que son unhas praderías magníficas, e que, mire, calquer solución, calquera, si pode pasar por o movimento asociativo, si pode pasar por Prodeme, a favor. Si ten que pasar por donar esas hectáreas que podían estar a man de agricultores para o Banco de Terras, estudiémolo e falámolo. O que non poden estar é unhas... Ustedes gastaron 43.000 euros, 42.000 e pico en desbrozala e arala. Fai moitos anos. E desde ese momento pasou ao olvido. Por tanto, que non se pode ter é incumplir unha normativa básica, ter aquelo cun aspecto horrible de terreno de abandono, ter aquelo ao lado dun museo provincial que empeza a repuntar en canto ás súas visitas e o que hai que buscar é unha solución. E o que non se pode por cuestións políticas ou porque así ordena o señor Tomé ou porque así ordena o Partido Socialista de Monforte é olvidar, ignorar e pignorar a unha asociación que fai unha labor moi importante porque detrás dela hai máis de 150 familias entre traballadores e usuarios. E que, ademais, ten moi diversificada a súa actividade agraria, con cabras, ca carnicería, con bois. Por tanto, teñen moi ben integrado en Monforte e por tanto, nós o que lle pedimos é que empecen a pensar na provincia, que empecen a pensar en poñer en valor aquilo que é de todos e é unha finca que é de todos. E xa lle digo, calquer iniciativa que hoxe nos falaran aquí, como si querían facer esa aportación desas parcelas ao Banco de Terras para que outros agricultores se podía falar. Pero hai unha asociación que leva desde o ano 2008 pedindo, nadie máis o pediu, creemos que é unha boa función a que se pode dar esos terrenos e mentras a Diputación non teña un proxecto propio para ela, o lóxico sería que, ando menos, se avanzase nesa proposta. Gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Dicía o portavoz do Grupo Social da Revista que non se fixeron nada en Tor. O que fixemos, eu asumo a miña parte alícuota durante esos 8 anos, foi gastar moitos recursos sin conseguir nada. A finca hoxe, sacando o Pazo, está semi-abandonada. É verdad que tuvemos perdices, tuvemos jabalís, algún conejo, fixemos unha ordenación forestal, pero en realidad, algo tangible, nada. E despois hai unha cousa que me preocupa, aparte do sectarismo, que agora parece que non é verdad, pero que non desmentiu nos momentos as noticias, e que a mí me transmitiron. E eu, señor presidente da Diputación,
si teño que elegir en creer ao señor Julio Cortiñas e a usted, obviamente entenderá que creo a don Julio Cortiñas e non o creo a usted, por razóns obvias. Nin o que ten ao lado tampouco. Algún dos que hai aquí hasta o podía creer, pero ustedes dous, obviamente, non. Porque mentiron e engañaronme durante 4 anos seguidos. Entonces, entenderá esa situación. Entonces, como creo que é verdad o que fixo ali, si cuadra, hasta usted, hasta podo disculpar, hasta usted non tiña esa intención e non sabía nin que existía Prodeme, que pode parecer, pero alcalde da ciudad de Conforte, sí. E despois hai outro tema que me preocupa gravemente, as posibilidades do Pazo de Tor, infinitas, señor presidente, infinitas, señor portavoz do Partido Socialista. Pasa que hai que estudialas, habrá que facelas, e repito, eu durante 8 anos hasta axudei por activa ou por pasiva, a que esa situación se mantuvera, ainda que me extraña tamén que unha persoa que conocía e conoce perfectamente a situación, porque además foi responsable de Pazo de Tor como diputado desa zona, o señor Sotuela, non interviñera e lle mandaran a este capatata quente. Despois, o que me preocupa, xa o debate que está noutros lados, como pode ser as residencias, do público e do privado. No subconsciente do vicepresidente da Diputación, as entidades sociales, bueno, sí, está ben, pero será mellor darllo a entidades particulares, os asociados de gandeiros, para que lle saquen unha rentabilidade máis grande, inda que a Diputación non faga menos. Porque eso de darlle a unha entidade sin ánimo de lucro, de carácter social, pois é complicado, porque aquí nunca se fixo eso. Claro, porque non se mira. Obviamente, se cada hora que estamos na vicepresidencia non miramos para o lado, non miramos para a Granja Gallos o Castro, onde unha asociación sin ánimo de lucro se lle deu recursos e medios da Diputación, ou non miramos para o Hospital de San José. Pero, como dixen antes, e como dixemos todos os portavoces, obviamente hai uns servicios xurídicos e administrativos, ao que a veces non se lles faga caso, que poñerán as condicións para a cesión desa propiedade. E aquí está claro que eu, polo menos, apoio que sea un servicio público que redunde nunha asociación sin ánimo de lucro e que non me privatice nada, polo menos como voto para eso non van a contar. E que sí que hai posibilidades de facelo e polo que eu vin na xestión de Prodeme non creo que houbera ningún problema para que eso se levara a cabo. E tamén nese convenio, nese contrato que se poda facer, obviamente pode haber cláusulas para, se a cousa non funciona ou é un desastre, rescindir o contrato e o convenio. O sea que eu creo que o que se fixo con outras entidades pódese facer aquí perfectamente, desde logo vou apoiar esa proposta e esa moción. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o portavoz do PSOE. Ben, despois de haberlos escoitado a ustedes, pois parece ser que aquí os únicos que non estamos en contra do Prodeme que somos os do Partido Socialista. A verdade é que nin estou en contra nin a favor. Prodeme é unha asociación que está aí, que ten, efectivamente, unha asociación con fines sociales, é unha asociación que dá traballo a unha serie de xente que ten unha serie de discapacidades e que gracias a eles, bueno, pois, con ese fin social se están desenvolvendo familias que de outra maneira pois terían bastante máis crudo, non? Eu non teño nada en contra de todo eso. Eu que sí que temos que facer, somos os propietarios dunha finca, como é a finca de Tor, e temos que mirar o que facemos tamén de cara ao futuro, porque non todo vale. Podemos aprobar no pleno o que nos dé a real gana e despois, se jurídicamente non é posible, pois non se poderá levar a cabo. Eu que quero desde aquí é que nos vamos a votar a favor tamén desa proposta, pero eu, con todas as reservas con relación a si é para Prodeme ou é para outra asociación. Eu non teño... Paréceme ben que sea de carácter público e que sea sin ánimo de lucro. Todo eso, neso estamos de acordo. De todas maneiras, as asociacións sin ánimo de lucro, con isto non quero que se me malentenda o que vou dicir,
moitas veces entran tamén en competencia cos sectores privados, de maneira que os sectores privados, de alguna maneira, ou se ven perjudicados, ou polo menos ten unha certa reticencia a que dentro dese mesmo mercado que ten os sectores privados, pois entren un sector sin ánimo de lucro que recibe axudas de todo tipo de outras administracións, de maneira que o seu produto final pode ser un produto que en precio compita con ese produto que os outros se ven obligados a producir directamente cos seus propios recursos. Nada máis que decir que isto que acabo de decir, así que, por nosa parte, nos vamos a apoiar esa moción. Eso sí, nos o que non vamos a apoiar é nada que os servicios jurídicos da Diputación pois digan que non se pode facer. Así que, nada máis e moitas gracias. Unha aclaración ao señor vicepresidente, se me permite. Aquí eu creo que ningún diputado vai apoiar nada que non sea legal. Parece moi ben que apoien a legalidade, pero vayan mirando as cousas que se aprobaron, que se fixeron, os acordos que hai, e a ver se cumplen a legalidade e a legislación vixente. Nada máis e moitas gracias. Mire, por alusión, señor Martínez, pois este que aquí lle fala cumple os acordos e cumpre ca legalidade vixente en todo momento. En ningún momento promovín, nin creo que por parte do Goberno da Diputación se promovera nada que fora ilegal. Outra cousa é a apreciación que pode ter usted desde ese asiento que ten neste foro para dicir que algúns dos acordos que se tomaron desde aquí pois que foron ilegales. Pero, bueno, eso, de todas maneiras, se hai algo ilegal... No, señor presidente, interprétame mal. Teñen o problema de interpretarme. Eu non dixen eso. Digo que hai acordos que se a legalidade e este pleno ten esa potestad de decidir cousas, ustedes deben de cumplilas. Están así incumplindo. Entende usted o que lle quero decir? A legalidade... Entendo, señor Martínez. Claro que o entendo. Entendo ben demais. Así que, nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar, Benega. A ver se non fai falta. Visto que vai haber unanimidade, pois todo se facilita. Vamos a ver, eu vou empezar precisamente dicindo que aquí nunca pediríamos, creo, nós polo menos, e creo que a maioría dos que estamos aquí, que fixeran nada que fora ilegal. Eu xo dixen ao principio, non incluíamos un nome concreto porque non estou seguro, non o sei. Eu que si garantizo que, cando menos o BNG, nunca criticaremos nada que por non facer algo que, por exemplo, aquí neste caso a señora secretaria diga que non se pode facer. Eu teño claro. Calquera cousa que se faga ten que ter o beneplácito dos servicios xurídicos ou dos servicios técnicos da Diputación. E nós nunca lle pediremos ao señor presidente, nin ao señor vicepresidente, nin a ninguén que se salte o informe dun técnico, xamais. Non estaremos de acordo con ele, é igual, pero non lle pedimos que o faga, porque, en todo caso, creo que aquí os políticos non estamos para eso, non? En todo caso, a moción é que é, dentro do que sexe legal faise, e punto, nada máis. Non, eu creo que é bastante razoable, que seguro que hai mecanismos para poder facelos. E, por certo, eu, cando falei, non falei para nada das diferenzas que poder haber entre o Partido Socialista, entre o presidente, entre o alcalde de Monforte e o xerente ou a Asociación Prodeme. Eu non nomeei nada, Eu aquí veño a intentar construir, non a afondar nas diferenzas. Eu solamente, en todo caso, nese aspecto, pediría que o señor presidente recibira o xerente de Prodeme, cando menos para oír directamente o que ten que propor, non? Sería algo, creo que interesante para solucionar este tema. E, xa para rematar, ten que ver con Prodeme, e xa esa parte do que é finca de Tor, e, en todo caso, comentar, que me olvidei na primeira intervención, comentarlle ao Partido Popular que depois de falar tamén de Prodeme e do seu traballo, que podían tamén intermediar ante a Xunta para ver se conseguían que puderan abrir a magnífica residencia que está ali construída, que construiu Prodeme, entre outras cousas, con axudas cuantiosas desta institución, que está pechada porque a Xunta non convenia plazas con eles, non? Que máis, incluso, o propio obxectivo da residencia, porque nos explicaban, é un obxectivo moi interesante, que sería o de que non ter que separar as persoas con capacidades diferentes e intelectuais
pais, dos seus pais, das súas nais, cando estes teñen que ingresar tamén nunha residencia que poden estar todos xuntos, non na residencia. En ese sentido, pois xa leva varios anos rematada, pechada, e habría que facer un esforzo para que a Xunta colaborara. Home, xa non vou estender esa axuda ao resto de residencias da provincia, pero aquí estamos falando desta concretamente e tiñan que facer un esforzo nese sentido. Señor Presidente, un microsegundo por alusións do BNG. Eu agradezco ao BNG que se preocupe tanto de Prodeme. Prodeme, para falar co Partido Popular, non necesita de interlocutor ao BNG. O Partido Popular xa está ao corriente da problemática que poda ter, a Presidenta estuvo ali, e non se preocupe que temos unhas magníficas relacións con Prodeme e estamos gestionando sin que o BNG se preocupe dese. Prodeme ten medios propios. Gracias. Bueno, entendo que hai unanimidade, non? Seguinte punto, octavo punto. Moción do Grupo Provincial Popular para instar ao Goberno do Estado a recoñecer o valor estratégico da caza e elaborar de maneira urxente unha estrategia nacional de xestión cinexética. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi bons días, señor presidente, señora secretaria, señoras e señores deputados. Presenta o Grupo Provincial do Partido Popular unha moción instando ao Goberno Central ao recoñecemento do valor estratégico da caza e para elaborar de maneira urxente unha estrategia nacional de xestión cinexética ante os recentes acontecementos no que se pon en dúbida e se critica a labor da caza e máis por parte dunha ministra do Goberno do Estado no que se pretende incluso eliminar a caza e prohibir que se poida seguir cazando. Ante este tipo de manifestacións, o Partido Popular vese na obriga de presentar esta moción. Aínda que o que lles fala non é cazador, e non pode defender a moción como podía facela un que fora cazador, co mismo ardor, co mismo interés ou co mismo coñecemento, pois sí tratarei de facelo do mellor xeito posible, de forma empírica e racional, poñendo en riba da mesa datos que avalen a importancia do sector cinexético, concretamente a caza no noso país. Estamos falando dun sector cinexético que ten un impacto na economía do Estado de 6.475 millóns de euros anuais, o que representa en canto á economía española un 0,3% do Produto Interior Bruto e que xenera no conxunto da economía 187.000 postos de traballo. O sector cinexético conta con os datos actuais dos que dispoñemos en este momento e aportados pola Federación Galega de Caza de 800.000 licencias, das cales na nosa comunidade son 42.407. Si temos en conta en relación á población da nosa comunidade e, sobre todo, no que o interior está achegando case ao 3% da población que temos en Galicia sería cazadora ou practicaría este tipo de deporte. Trátase, como non, aparte de ser unha actividade deportiva e lúdica, unha actividade totalmente lexítima e regulada, que contribuye á conservación da biodiversidade, a protección das especies en perigo de extinción. Son os cazadores os primeiros preocupados en manter especies que están en perigo de extinción para despois tamén poder efectuar a súa caza. Fan labores de limpeza nos nosos montes, co cal contribuyen tamén con todas esas labores de limpeza e desbroces ao longo de todo o ano a contribuir á prevención dos riscos de incendios que despois se producen nos nosos montes. E, como dixen antes, pois son un motor da economía xerando emprego, como falábamos antes desa cifra de 187.000 postos de traballos directos, e atraen tamén unha actividade económica importante, sobre todo aquelas rexións do interior e povos onde non hai outra actividade económica e a caza e todo o que leva vencellado fai que sexa tamén un motor da economía para eses povos do interior. Ao mesmo tempo tamén axudan a fixar poboación, sobre todo nas rexións do interior e nos povos que estamos vendo como é máis complicado fixar poboación, pois, lóxicamente, a caza tamén contribuye en parte a esa fixación.
En canto ao aporte económico de facer unha valoración, pois ao ano, tanto os propietarios como os xestores de terreos cinexéticos aportan á economía 233 millóns de euros destinados ao repoboamento e á conservación medioambiental, unha cantidade nada desdeñable. E aínda que a regulación da caza corresponde ás comunidades autónomas, lóxicamente, si houve unha modificación da Lei de Montes do ano 2003 a través da disposición adicional cuarta da Lei 21/2015 na que se instaba a que o Ministerio competente pois elaborase unha estrategia nacional de xestión cinexética na que participasen todas as comunidades autónomas que viñera a regular a caza e viñera a resolver os problemas que ten tanto a caza como a pesca, non? En ese senso, pois, lóxicamente, tendo en conta que eso non se levou a cabo, aínda que por parte do Partido Popular se presentase unha moción no Senado e se aprobase, pois desde aquí agora pretendemos instar ao Goberno a que eso se leve a cabo. E para iso propoñemos unha serie de acordos, como son, en primeiro lugar, recoñecer o valor estratégico da actividade cinexética e dos que a practican pola súa contribución ao crecemento económico, a creación e mantemento do emprego e como instrumento para evitar e conter o fenómeno do despoboamento no ámbito rural. Segundo punto, recoñecer o alto grado de compromiso de todos aqueles que practican actividade cinexética coa conservación da biodiversidade no seu máis amplo sentido. Terceiro punto, instar ao Goberno do Estado a que, cumprindo co establecido na disposición adicional cuarta da Lei 21/2015, finalice os traballos e publique de maneira urxente a Estrategia Nacional de Xestión Cinexética como marco orientativo e de coordinación para a ordenación a escala nacional do aproveitamento cinexético, convocando as comunidades autónomas e a todos os sectores afectados aos efectos de impulsar e defender a práctica da caza pola súa contribución ao interese xeral. En cuarto lugar, instar ao Goberno do Estado a elaboración dun plan de investigación científica de innovación aplicado á actividade cinexética no seu conxunto, dotado orzamentariamente e que contemple líneas estratégicas de axuda relacionadas coa sustentabilidade económica, social e medioambiental desta actividade. Quinto lugar, instar ao Goberno do Estado a compensar os propietarios forestais pola súa contribución e mitigación do cambio climático como consecuencia da fixación permanente de dióxido de carbono nos montes onde se albergan as especies cinexéticas, as especies protegidas e a gandería, poñendo en marcha proxectos que fomenten a biodiversidade, a mellora das especies asociadas aos espacios naturais, a conservación dos ecosistemas e o seu desenvolvemento económico e social. Sexto lugar, dá traslado desta moción á presidencia do Goberno, a ministra da Transición Ecolóxica, ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e os portavoces parlamentarios dos grupos políticos con representación no Congreso e no Senado. E por esta primeira intervención creo que abonda. 6 minutos de partido non escrito, que non está. 6 minutos do Partido Socialista. Ben, buenos días de novo. Toca falar da caza, decir que claramente, sin tapujos, que o Partido Socialista de Lucense pois defende a caza e entende a caza como unha maneira de, digamos, de regular o medio ambiente, unha maneira de poñer en valor o medio rural e unha maneira de poñer en valor os nosos recursos desde o punto de vista cinegético. Decir, como usted xa decía na súa intervención, pois que o número de cazadores que hai en Galicia, pois os números que usted dixo seguramente ainda sean máis abultados, moven unha cantidad ingente de cuartos ao largo do ano, moven unha economía que desde o rural pois tamén axuda a contribuir á sostenibilidade do medio rural e, por outro lado, eses mesmos cazadores que son do medio rural pois son ao mesmo tempo gandeiros, en general, son xente moi vinculada ao medio, son xente que tamén contribuye a que isto que tan de moda, que é a defensa contra incendios,
pois tamén sea posible. Poñamos, por exemplo, o que pasou nesta nevada do mes de outubro, con a parte dos camiños quedaron trancados, pois gracias a que estábamos en plena temporada de caza, pois os cazadores colleron as motosierras, limpiaron os camiños nunha parte importante, e iso tamén contribuye a que, se hai calquera problema no medio rural, pois se pode acceder a ese punto porque os cazadores fixeron xa un traballo previo, non? De todos os puntos que usted insta aquí, eu no punto número 2, que dice recoñecer o alto grado de compromiso de todos aqueles que practican a actividade cinegética coa conservación da biodiversidade no seu máis amplo sentido, a min, se usted ten a suficiente sensibilidade, gustaríame que este punto número 2 que se retirara, porque eu entendo, son cazadores, eu entendo que non todos temos o mesmo grado de sensibilidade e non todos os que ten unha licencia de caza pois ejercen isto tamén dunha maneira responsable. Ser cazador de verdade, pois implica amar o medio rural, implica amar a caza, implica amar os animales e implica tamén ser conservacionista ao mesmo tempo que cazador. Naide máis interesado en que as especies podan proliferar que os propios cazadores, e naide máis interesado tamén en regular o número de exemplares de cada especie cos propios cazadores. Sin embargo, dentro deste mesmo colectivo, pois hai unha serie de xente que non viviron a caza desde o medio como o vivimos a maior parte dos cazadores, non ten ese arraigo á terra como temos os que somos, entendo eu, permítanme que me incluya dentro dese colectivo, os cazadores de verdade. Entonces, se é posible, este punto número 2, gustaríame que prescindíramos del e entre todos saquemos desde aquí unha aposta pola caza, unha aposta pola defensa do medio ambiente, unha aposta pola defensa do medio rural e que entre todos poñamos en valor os recursos naturales como que ten tantos a nosa provincia e, por supuesto, decir que desde a Xunta de Galicia que a responsabilidade que ten porque é a súa competencia sobre a caza, tampouco entendo moi ben porque temos que irnos hasta Madrid a debatir porque unha ministra nunha intervención que non sei se foi a micrófono aberto ou a micrófono pechado, dixo que por ela que prohibiría os toros e por ela que prohibiría a caza, pero dixo tamén a título personal e para nada reflejaba o pensar do Partido Socialista. Eu creo que o Partido Socialista, que estamos en defensa da caza, dunha caza ordenada, dunha caza que move muchísima xente, que move muchísimos recursos e que está tan arraigada desde sempre no medio rural. Falaban ustedes na súa exposición de motivos tamén de escritores como Miguel Delibes, que tamén contribuíron ao mundo da caza dunha maneira moi importante, e desde logo nosotros citamos cos cazadores, nosotros citamos ca caza e entendo que o Partido Socialista, ademais do Partido Socialista da provincia de Lugo, tamén está ca caza. Así que nesta primeira intervención nada máis. 6 minutos, Obenega. Sí, esta moción parece que parte dunha premisa que há unhas declaracións da ministra dicindo que se iba a prohibir a caza. Non sei se por parte do Partido Socialista, despois na seguinte intervención se pode corroborar ou desmentir isto, porque senón ao mellor estamos aquí debatindo unha moción que non ten ningún sentido, non? Porque eu penso que parte de aí, non? Aquí se menciona que o dixe a ministra, eu non sei, non son cazador, non sigo moito a caza, nos partimos de que a caza é unha actividade lexítima, pero que non vamos a facer é discutir ou valorar, por exemplo, o grado de compromiso dos practicantes desta actividade coa conservación da diversidade, da conservación do patrimonio natural, forestal ou histórico. Cada quen terá a súa valoración subxectiva, por suposto, a respecto deso. Nós respetamos esa actividade, pero tamén somos conscientes, e creo que temos que ser todos conscientes, de que a conservación do patrimonio e da biodiversidade e a prevención de incendios non depende só da caza. Non,
depende dos poderes públicos, depende de quen ten esas responsabilidades políticas, quen ten responsabilidades políticas en medio ambiente e de quen ten responsabilidades políticas na conservación da naturaleza e no medio rural. Esa biodiversidade dependerá das conservacións dos hábitats para que existan, obviamente, esos animais nas medidas que naturalmente ten que haber, non? Que haxa depredadores naturais, porque o que vemos desde hai moitísimos anos é que eliminando ese hábitat rompeuse ese ecosistema. Claro, e no medio de Lugo aparecen xabaríns. Eso non é porque se lles ocurrira, non é o xabarín da TVG o que ven por aí, non é unha cousa de risa. Algo aconteceu. E aí hai responsabilidade política de quen xestionou o territorio, eses hábitats, durante todos eses anos. Se nos dedicamos a un monocultivo de determinadas árbores, desaparecen determinados animais. Claro, desaparecen depredadores. Por lo tanto, eu creo que esta moción, como decía o señor Ulla, que iba a ser o máis racional posible e facer o análisis o máis empírico posible, eu creo que a moción en sí é bastante subxectiva. É moito valoración subxectiva. Xa digo, nós defendemos esa actividade que esteña perfectamente regulada. Xa digo, eu, no meu caso, pois non son afeccionado á caza, pero temos moitísimos amigos e veciños que disfrutan do deporte da caza, desa actividade que está considerada como un deporte, pero esgrimir de que só a caza é a que vai a previr os incendios, a que vai a manter a biodiversidade, non. Eu creo que tiña que haber bastantes máis argumentos. Que vai frear o despoboamento rural? Non, se circunscribimos frenar o despoboamento rural con que haxa uns grupos de cazadores desde o mes de setembro a decembro, porque a caza é de setembro a decembro, non nos engañemos, e é os sábados e domingos, me parece, e non sei se os xoves, quer dizer, son X días no ano. Vamos, eu creo que está bastante collida con pinzas esta argumentación. Polo tanto, nós nesta proposta vamos a abster. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben. Señor presidente, eu non sei se me deron a palabra antes ou non, pero sí. Vale, perfecto, nada máis. Gracias. No, gracias, no. Chégame 3 minutos. Ben, como dixen antes, o motivo de presentar esta moción non é só polas verbas da ministra, que se agora o Partido Socialista apoia esta moción e entende que é a postura oficial do Partido Socialista apoiar a caza, pois congratulámonos deso tamén, non? Se non é tamén as críticas que se verten contra a caza e os cazadores a través de distintos colectivos e que vemos a través das redes sociales dende fai moito tempo, non? Demonizando este tipo de actividade que, como dixen antes, é lexítima e cumple unha labor social e unha labor ambiental, non? En este caso, pois, si me gustaría que houvese apoiado o BNG esta moción e defender tamén a caza, casi como fai en este momento. Argumentos eu creo que hai suficientes, señor Veiga. Estamos, e todo o que aporta a caza, non quere decir con isto que vai a contribuir a caza a que non se produzan incendios forestales, a que deixe de chegar o xabarín ás cidades, pero sí, unha parte sí que contribuyen. Si eliminamos a caza, prohibimos a caza, por lóxicamente as consecuencias van a ser moito máis desastrosas e moito máis fatales do que está sendo ata agora. En iso me refiro coa presentación desta moción e con esa motivación tamén no que repercute, non? Estamos ante un territorio como é o galego e circunscribíndonos a él, porque é o que máis preto temos e onde residimos, onde o home conviviu cos animais dende hai moitos séculos, onde hai unha poboación en todo o territorio moi ampla, distribuído en todo este territorio. A caza contribuiu a manter esos ecosistemas e contribuiu a manter a biodiversidade, porque dificilmente onde hai especies limitadas en estos ecosistemas, a relación predador-presa contribuye e logra ese equilibrio, se non é pola intervención do home. Eso vémolo a maior parte das especies. Lóxicamente, pois, esa intervención é fundamental.
E estamos vendo tamén agora tamén na población do Xabarín. Non só pasou aquí, pasou tamén fora de Galicia. Pasa coa población de Coello, pasou coa población de Cabra Montesa no Mediterráneo. Pois, lóxicamente, teremos que axudar entre todos a contribuir. A población de Xabaril, se os cazadores non contribuíran cazando esos, o problema que temos agora estaría multiplicado por moito. E non só nos afectaría a nós, podería afectar incluso ao sector porcino. Estamos falando dun sector de España que é o terceiro exportador de carne porcina mundial que, se non controlamos a población de Xabaril, podemos correr o risco, como está pasando xa en países europeos e concretamente en Francia, pois de poder estender a peste porcina africana. Eso tería unhas consecuencias irreparables. Lóxicamente, pechar as fronteiras e as consecuencias económicas para o sector do porcino. Ao mesmo tempo, o xabaril non deixa de ser un predador natural para distintas especies de anátidas e lagomorfos que, predando os seus niños, comendo os seus ovos, están contribuindo tamén á eliminación desa biodiversidade. Entón, por eso sí ten esta importancia. Eu creo que aí deberíamos estar todas as forzas políticas ao mesmo carón e apoiando este sector e apoiando os nosos cazadores que están contribuindo a él. Esta institución tamén contribuiu financiando na Fonsagrada con 635.000 euros o Centro de Despiece. Lóxicamente, o que agardan de nós o sector cinexético e os cazadores é un apoio unánime por parte de todas as forzas políticas. En este caso, eu sí lle pediría a vostede que reconsiderase a súa postura e apoien esta moción, porque non están apoiando o Partido Popular, sino que están apoiando o sector cinexético, o sector da caza e con todo aquilo o que contribuyen. Con respecto a que decía, en este caso, o portavoz do Partido Socialista de eliminar o segundo punto, a verdade que non acerto a entender cal é a motivación. Eu creo que na redacción está moi correcto recoñecer o alto grado de compromiso de todos aqueles que practican actividade cinexética coa conservación da biodiversidade no seu máis amplio sentido. Eu creo que é a realidade. O que pasa? Que en todos os colectivos que supoño que habrá, porque houbo cazadores furtivos, houbo desde que o home empezou a cazar, deixou de facelo para comer e empezou a cazar como deporte ou para contribuir a todo o que falamos agora con anterioridade. Lóxicamente, eu creo que ese tipo de xente temos que eliminar de todos os colectivos e, lóxicamente, tamén da caza. Pero o resto de cazadores sí que contribuyen a esta conservación da biodiversidade. Entón, eu entendo, si con eso vai ser un requisito para que vostedes apoien a moción, non teríamos inconveniente. Pero eu creo, desde logo, e se non podemos explicar vostede na seguinte intervención cal é o motivo de non querer aceptar este punto, cando eu creo que non ten ningún inconveniente, non debería ter ningún inconveniente pola súa parte para apoiar esta moción con este punto. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Estamos ante unha moción en que ratificamos o que falamos ao principio, de utilizar legítimamente, unhas declaracións que eu creo que non moi afortunadas de unha ministra do Partido Socialista para presentar unha moción e crear un problema onde eu creo que non hai. Obviamente pasa como nos toros, en outras actividades, que, hai certos radicalismos que o único que fan é crear problemas onde a sociedade non se preocupe, non hai. A realidade da caza está aí. Eu creo que tanto económicamente como socialmente non hai nada que discutir. Aquí deronse datos e actuacións. Incluso eu, como cazador, obviamente, vou apoiar esta moción, pero sí tamén recordar, como decía o vicepresidente, creo que era de poñer en valor o que temos, e dado que tamén falamos co Pazo do Tor, recordar que polo Departamento de Medio Ambiente fai tempo fixo un estudio sobre a caza e a pesca para poñer en tor este proxecto, a educación e formación de cazadores e pescadores, para que esa actuación fora referencia da provincia. Con moitas outras cousas máis, quedou no olvido. Quizás é o momento tamén dado que hai que poñer en valor tor, facelo. Falouse aquí do tema da Fonsagrada. Eu creo que todo elo genera unha serie de beneficios importantes
nos municipios afectados, no caso do Pazo de Toro, eu creo que sería importante, no caso de Fonsagrada xa o é, porque aparte de permitir utilizar e non desperdiciar os recursos que moitos cazadores estamos vendo hoxe, non son de caza maior, pero, bueno, vemos como se abandonan os jabalís no monte unha vez matados ou se tiran ou se dan aos propios cas, etc. O sea, a utilización eu creo que desafortunada dos recursos cinegéticos e eu creo que esta Diputación nese caso, xa que quere poñer en valor estas cousas, pois tamén debía de facelo. Vou apoiar a moción, repito, porque son cazador, creo nos beneficios e creo que na inmensa maioría dos cazadores son os primeiros ecologistas, pola miña parte nada máis. Gracias. 3 minutos, o voceiro do Goberno. Ben, con relación a ese punto número 2, pois ao mellor eu tamén malinterpretei o que usted quería decir no punto, non? Eu dicía que abrir o abanico a todos aqueles que practican a actividade cinegética, eu entendía que aí que cabía todo, que era un saco sin fondo, pero ao mellor a apreciación estaba eu equivocado. Falábamos antes do que representa a caza, do que representan este produto cinegético. Usted falaba, o mismo diputado non ha escrito, desa sala de despiece que se montou en Fonsagrada. Precisamente, ya que agradecerlle á Diputación esa inversión que fizo naquel momento. Decir que neste momento a actividade cinegética na Fonsagrada, no seu entorno, pois a inmensa maioría das piezas que se cazan de caza maior pasan directamente por esa sala de despiece, aí reciben un tratamento adecuado, de maneira que o produto final sea un produto con total garantía sanitaria, de maneira que se poda comercializar en todos e en calquera dos restaurantes que así o deseen. Ou a nivel particular tamén podes levar para casa unha peza de xabaril con toda a garantía sanitaria, de maneira que non teñamos esa problemática de cara a un posible problema sanitario. Decir tamén que parte desa caza que nun determinado momento, pois, dada a cantidad de caza, moitas veces non se aproveitaba da maneira máis idónea, ahora mesmo está tendo toda a salida, están traballando aportando a distintas redes comerciales en Galicia e mesmo en Portugal, no norte de Portugal tamén se está levando carne de xabaril, é dicir que neste momento pois, é unha plena satisfacción que era un proxecto piloto desde a Diputación para poñer en valor precisamente un recurso importantísimo que temos no medio rural, como é unha carne ecológica de primeirísima calidad, como é a carne que se produce nos nosos terrenos, pois, lógicamente, non podemos máis, entre todos, que felicitarnos por esa idea que houve no seu momento, que neste momento é unha total realidad. Vamos a apoiar a moción que ustedes presentan e esperemos que as suspicacias con relación a posibles manifestacións que poda facer alguén a título personal. Eu sei que este momento é un momento delicado precisamente porque estamos a piques de empezar unha campaña electoral, entonces aproveitase, os partidos aproveitamos todo uns en contra dos outros, pero, bueno, meter en danza un tema importantísimo e tan vinculado ao medio rural como é a caza por culpa dunhas declaracións, entendo eu que neste momento, pois, das que está arrepentida plenamente a ministra, pois tamén é, se queremos, pois, un tanto oportunista, non? Así que, nada máis, o noso apoio á súa moción e nada máis. 3 minutos o voceiro do BNG. Sí, para clarificar a nosa postura, ou seña, ratificala, non? Que foi a que anunciei na primeira intervención, tendo en conta, pois, todo o que dixo o señor Ulla, a caza unha actividade pois lexítima e respetable, do mesmo xeito que tamén é respetable os que non están a favor da caza ou non lles gusta. Eu queria dicir que eu non me fixen naturalista ou amante da naturaleza vendo os dibuxos animados de Walt Disney. Porque tamén son consciente de que hai xente que se fixe naturalista ou ecologista vendo dibuxos animados de Walt Disney. Eu non, porque son da aldea. Entón, eu convivín con animais desde moi neno, como a moitos e moitas dos que aquí estamos.
como un dos argumentos, como dicía na primeira intervención, que usa o Partido Popular é o despoboamento do rural, hoxe estivemos falando do despoboamento do rural, pero se queremos que non se despoboe o rural, poñamos médicos, como no caso de Carballedo, en Castro, que mencionamos antes. Poñamos profesores, como no caso de Portomarín, que retiraran outro. Poñamos pediatras en Mondoñedo, Barreiros, en Foz, no rural. Así é como non se despoba o rural. Coa caza non van a conseguir que non se despobe o rural. Señamos un pouquiño máis serios e empíricos, como dixo o señor Ulla na primeira intervención. Nada, a dicir que nos vamos a ter que pois a caza se practique co máximo respeto á natureza, aos animais, á fauna e á flora do noso país. E que isto non se vai a convertir tampouco no futuro nunha reserva de caza como se tenen convertido os cereales de Extremadura ou de Castela-A Mancha. O rural non se ten que despobar, e para que non se despobe ten que haber todos eses servicios e ten que haber un sector agrario potentísimo, que é o que non está a venda. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, escoitando a vostede, señor Veiga, e vendo que ten vostede a receta para eliminar o despoboamento e solucionar todos os problemas, extrañame que os votantes non lles den a súa confianza a vostedes, porque non sei por que votan o Partido Popular maioritariamente, tamén de maneira minoritaria o Partido Socialista, cando vostedes teñen a receta para eliminar o despoboamento e para solucionar todos os problemas da sanidade e da educación, pero despois non lles dan a súa confianza, por algo será, non o sei. Así vai o país. Reflexionen vostedes algún día e tamén lles irá moito mellor. Ben, congratúlome tamén entón do apoio do Partido Socialista e do representante independente, o señor Martínez, do apoio a un sector como é a caza tan importante, e os cazadores eu creo que non lo agradecerán. E se presentamos isto, como dixen antes, ven tamén polas verbas da ministra, pero eu creo que se esas verbas as dixera calquera de nós ou calquer outro representante político non terían a importancia que ten que o diga unha ministra que leva un ministerio para a transición ecolóxica, un ministerio que con ese título eu creo que debería ser moito máis cuidadosa a hora das súas intervencións, e agardo que só fora unha mala interpretación, pero tampouco escoitei ningunha rectificación nese senso, non? Pero, dende logo, eu creo que é importante que hoxe aquí salga apoiada esta moción, e máis cando falamos de elaborar esa estrategia nacional de xestión cinexética donde todos os actores implicados na regulación da caza e os problemas que poida ter a caza, pois aí é onde pode poñerse en riba da mesa e tratar de mellorar todo aquilo que se poida mellorar, tanto na caza como no que influye a caza na preservación do medio ambiente e a conservación dos ecosistemas. Así que nada máis, agradecer o apoio das forzas políticas que apoian esta moción. Pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Non hai. Queda aprobada a moción. Moción do Grupo Provincial Popular de rexeitamento ao proxecto de orzamentos xerais do Estado para o ano 2019. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, bons días a todos. Con esta moción o que pretende o Grupo Provincial do Partido Popular é dar tamén voz nesta provincia a un feito que creo que é un clamor a todos os niveis, que é un proxecto de orzamento xerais do Estado presentado polo Partido Socialista en Madrid francamente malo e absolutamente rexeitable para Galicia e de forma especial tamén para esta provincia. Eu creo que se len vostedes a propia moción do Partido Popular, é unha moción que tenta que podamos chegar a un acordo unánime para levar a cabo, simplemente manifestar o rexeitamento a este proxecto e dar traslado a tanto o presidente como a ministra de Facenda e os grupos parlamentarios deste rexeitamento. Este rexeitamento, por outra parte, creo que non é absolutamente ninguna
non está fora de lugar por parte do Partido Popular, porque é un clamor que, como digo, creo que están dando a entender todos os partidos políticos con representación nesta provincia, en Galicia, o seu rexeitamento ao mesmo. Eu, simplemente, por recordar verbas de En Marea recentes que falaban de que estes presupostos son moi malos para Galicia, e facer un fronte común frente aos mesmos. Estamos falando dun partido que é o socio de goberno do señor Pedro Sánchez en Madrid, non estamos falando duns peligrosos ultradereitistas. O BNG tamén lle oímos e lle lemos as declaracións da súa voceira falando duns presupostos absolutamente impresentables para Galicia, dunha lavazada na cara dos galegos e dos lucenses e mesmo dunha tomadura de pelo aos mesmos. Mesmo incluso sin chegar a esas verbas, pero no Partido Socialista tamén se oiu a necesidade de presentar enmendas e melloralos e de conseguir máis partidas económicas nos investimentos. Por lo tanto, eu creo que existe, xa deixando aparte, outra serie de valoracións feitas por asociacións, sindicatos e as propias confederacións de empresarios desta provincia. Por lo tanto, creo que é absolutamente indiscutible que estamos ante unha sensación xeralizada e absolutamente obxectivable de que estamos nuns presupostos que son moi malos para esta provincia. E creemos que sería moi bo, precisamente por eso rebaixamos o tono, un pronunciamento unánime da provincia fronte a eles. Nada fai pensar mínimamente que estes presupostos están na liña duns presupostos que sean bons para esta provincia. Esta rebaixa nos investimentos, rebaixa real e absolutamente cuantificable das inversións, non só ese 20% que se vai de Galicia para aterrizar nos apoios territoriais do presidente Sánchez, particularmente en Cataluña, onde a subida das inversións é absolutamente escandalosa. E nada fai tampouco ver que as partidas orzamentarias que tiña esta provincia en marcha e que habían sido defendidas con ahínco polo anterior goberno se reduzcan de forma alarmante. Simplemente para falar dunhas partidas que, sin ánimo de profundizar máis en elas, a partida para o ano 19 da A54, da autovía a Santiago, sufre unha merma de 8 millóns de euros. A partida para a A56 de Lugo a Ourense sufre unha merma de 10 millóns de euros. A partida para a A74 na Mariña sufre unha merma de 1,8 millóns de euros. As partidas para o intercambiador de Guntín, por exemplo, desaparecen literalmente, ou mesmo na Nacional 6 en Outero de Rei tamén quedan en menos da mitad do presupostado. No tren, igual que nas carreteras máis do mesmo, licítase por debaixo e redúcense partidas importantes tanto para as melloras na liña ferroviaria desde Monforte a Lugo, senón que na electrificación tamén se sufre unha baixa absolutamente espectacular. Por lo tanto, parece lóxico que vendo estes datos, absolutamente esa unanimidade que existe en todas as forzas políticas deste rexeitamento, eu creo e nos creemos que sería interesante e importante que esta Deputación Provincial de Lugo de forma unánime se posicionara en estado de provincia en contra de ese borrador de orzamentos. E, por lo tanto, pedimos nesta primeira intervención, e despois falaremos e profundizaremos, dependendo das propias respostas que os grupos den, sobre a posibilidade de un acordo unánime de rexeitamento a dito proxecto. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, se pretendesen unanimidade sobre este punto, probablemente non escribisen o que escribiron na moción. Probablemente se lles plantea unha emenda á totalidade que diga simplemente que se incremente a partida de investimentos para os principais proxectos da provincia para o vindeiro ano 2019, non a aceptasen, porque non veñen buscando o consenso. Veñen buscando manterse na mentira a que someteron os lucenses durante moitos anos. Mire, este é un exemplo, o de onte. El noroeste se une contra su histórico aislamiento en tren.
Feijóo, capitalizando un encontro de 3 presidentes de autonomía pedindo 3.100 millóns de euros para o corredor atlántico. Agora, en anos, con plena sintonía co presidente do goberno Rajoy, non se lle oía a Feijóo falar do corredor atlántico nin da exixencia dos 3.100 millóns de euros. E para saber o marco do que parten estes orzamentos, non estaba de máis tampouco saber en que situación estaban os grandes proxectos desta provincia, que vostedes anunciaron dotados con orzamentos que despois ou non había ou non se executaban ou non se impulsaban. Tamén era ben decirlle á xente, aos cidadáns, para que o saiban, só a título informativo e poidan ter unha contextualización máis precisa da situación económica, que este goberno, o goberno de Pedro Sánchez, conseguiu que Bruselas, que Europa flexibilizase o obxectivo de déficit, pasando do 2,2 ao 2,7, ese 0,5 permitiría, pola vía da financiación, incorporar 6.000 millóns de euros ao orzamento do Estado. 6.000 millóns de euros dos que estou convencido de que algo lle iba a tocar a Galicia e de que algo lle iba a tocar a Lugo. Pois é certo que hai un contexto xeral de baixada orzamentaria, entre outras cuestións, por a falta destes 6.000 millóns de euros, e que en Galicia significa un 20%, na provincia de Lugo, entre todos os investimentos reais, pois estamos falando de un incremento en torno ao 18%. Cando falamos de inversións reais, porque na súa moción, que vostede non fixo alusión, hai outra gran mentira, que é a comparativa na distribución per cápita. Cando calculan o que inviste a Xunta de Galicia, teñen en conta todo o gasto que fai na provincia, para que saian 4.000 euros. Cando fan o cálculo do Estado, utilizan só as inversións reais, 71 millóns de euros. Pero se vostede fai un cálculo sinxelo que pode facer, que é o custe das pensións na provincia de Lugo durante un ano entre o número de habitantes total da provincia de Lugo, xa supera eses 4.000 euros que di a Xunta que fai coa súa totalidade. Eso é outra mentira. Sigan coa súa matraca dicindo o que hai. Pero miren, estes orzamentos teñen dúas patas, como todos os orzamentos, e tapan dous baches importantes desta provincia, os das familias e os das infraestructuras. Hai un incremento das pensións, como vostede sabe, do 1,6% e do 3%, que significa unha media de 180 euros ao ano e de 95 para as mínimas para as pensións de Lugo, onde hai 117.000 pensionistas, nada máis e nada menos, unha terceira parte da poboación. Pero que, ademais, é moi necesaria esta subida, e, se posible, máis aínda, para reverter a descapitalización e a perda de poder adquisitivo que vostedes lle inflixiron ás pensións cando non permitiron que subisen conforme o IPC. Eso é o que fixeron o ano pasado. O PP e Ciudadanos impiden que as pensións suban un 1,2% no 2017. Mire, unha pensión media de Lugo, que no 2011 era de 696 euros, hoxe está en 724 ao mes. Se subise de acordo ao IPC, que era o que nos lle planteábamos, estaría en 739,63. Isto significa que, por non actualizar as pensións de acordo ao IPC, na provincia de Lugo perdemos 24 millóns de euros desde o ano 2011 que gobernou o Partido Popular en Madrid. Pero estes orzamentos tamén eliminan o copago progresivamente, pero van a eliminar o copago, o que pode significar por encima dos 5,5 millóns de euros de aforro aos nosos pensionistas que están soportando ese copago. 14.000 lucenses que se mellorarían do salario mínimo interprofesional e outras cuestións tamén moi importantes que recollen estes orzamentos. Pero vostedes queren centrarse exclusivamente nos baches das infraestructuras. Mire, para a intermodalidade está garantida porque hai 25 millóns de euros no orzamento
para estacións na provincia de Lugo nos próximos anos. Supoño que a ninguén se lle escapará que non son para pequenas estacións polos povos, que son para unha grande inversión. Ademais, saben vostedes que agora sí se está rematando a actualización do protocolo para facer a intermodal despois de que o Partido Popular no 2012 rescindise o contrato de redacción do proxecto da intermodal de Lugo. En canto ás liñas de Monforte e Viveiro, por un lado, nas variantes, sabe vostede que non había proxectos, estánse impulsando e próximamente verán como se someten a información pública. Polo tanto, a unha idea ou a un proxecto que non conta co proxecto para poder executalo, podelle poñer vostede 2.000 millóns de euros que non hai maneira administrativamente de adxudicalo. E o que nos atopamos os socialistas cando chegaron ao goberno os compañeiros Pedro Sánchez e demais foi que respecto a isto había anuncios, pero non había proxectos. Polo tanto, estánse impulsando e en breve serán sometidos a información pública. A autovía a Santiago axilizamos os prazos. O primeiro tramo foi aberto no ano 99 e agora mesmo o tramo Palas de Rei Melide, o gran anuncio do Partido Popular, que se iniciaron as obras en xullo do 17, está executado nun 14% respecto á previsión orzamentaria que vostedes facían, con lo cual atopámonos co 86% do que prometeran sin facer. E o que temos que facer é impulsalo, é o que estamos facendo. O intercambiador de Guntín podemos lle poñer 200 millóns de euros tamén de presuposto, pero non hai proxecto. Non deixaron un proxecto feito, non deixaron avanzado nada para o intercambiador de Guntín. Polo tanto, dótase cos recursos económicos suficientes e realistas para redactar o proxecto dese intercambiador entre a autovía a Santiago, a autovía a Ourense por Chantado e as nacionales 547 e 540. A A56, a autovía a Ourense, chegamos e houbo que impulsar a finalización do primeiro tramo, que será inminente enseguida, señor presidente, pois atopouse tamén executada en menos do 50%. E impulsouse a licitación da variante Ourense e do seguinte tramo que ven hacia Lugo, que son tamén tramos necesarios. A autovía da Mariña, cantos millóns lle quere poñer a un proxecto que deixaron sin facer? Que temos que chegar nós, os socialistas, e sometelo a información pública para que se poida executar a obra. É que sin contrato, non sei se alguén pode executar a obra sin contrato, pero nunha administración seria, desde logo, non. Está agora mesmo, desde que gobernan os socialistas, en información pública o proxecto de trazado do primeiro e está pendente de firma, que logo será o contrato de servizos da asistencia técnica para o inicio da redacción do proxecto o segundo tramo desta autovía da Mariña. O mismo coa A76 de Monforte, atópase en redacción tras ser firmado, porque o rescatou do Queixón o Partido Socialista, o proxecto de trazado do tramo da variante de Monforte. Ou tamén a conexión da Ponte Blanca, daqui de Lugo, co viario urbano da cidade, coa Glorieta con Alfonso X ou con ese vial paralelo a Nacional Sexta. Así como outras obras de moita importancia despois de todo o feito que espero ter a ocasión de reproducir no seguinte turno. 6 minutos o Cerdo Benega. Ben, pois, señor García, vamos a votar a favor desa proposta, pero non porque a presente o Partido Popular. Xa llo anuncio. Eu simplemente vou doblar para non ver a sigla do Partido Popular. Aquí no primeiro punto pon mostrar o rexeitamento ao proxecto de orzamentos xerais do Estado para o 2019 presentados polo Goberno de España. Si, o que llevo, señora, é isto, que é a PNL que presentou o BNG no Parlamento. E o primeiro punto dice manifestar o seu rotundo desacordo co proxecto de orzamentos xerais do Estado para 2019 por constituir unha discriminación a Galiza e un trato injusto para as galegas e os galegos, dando continuidade ao agravio do anterior executivo presidido por Mariano Rajoy. Non se preocupe, non lle vou facer unha emenda.
Non lle vou facer emenda porque isto non iba a aceptar, é igual, porque iso quedabas aquí nun xogo floral, non? Para nós isto é bastante máis serio. Comentaba aquí ora co meu compañeiro que se facemos unha enquisa pola rúa e preguntamos cantos diputados hai da provincia de Lugo en Madrid, seguro que non o saben. A maioría da poboación non o saberá. E se lle preguntamos os nomes, tampouco. E se lle preguntamos de que partidos, ao mellor se votan adiviño e algún acertan. É triste, é bastante triste que non se saiba quenes son os diputados do Partido Popular, do Partido Socialista e da Marea nesta provincia. Poderemos saber, ao mellor, os que estamos aquí, e non sei se todos ou todas, pero fora de aquí xa lle digo, Galicia non ten peso, e Lugo moito menos. Moito menos. Non o tiña con Mariano Rajoy e non o ten con Pedro Sánchez. Nos últimos 17 anos, os peores orzamentos para Galicia, e seguimos baixando, en picado. Podemos falar de infraestructuras. Eu falaría de infraestructuras que non contemplan estes orzamentos e que non contemplaban os orzamentos do ano pasado, no que ten que ver con esta provincia. Coincido con esas infraestructuras que vostedes puñeron aí, e o maiores, pois tamén falaría de FEB en Ribadeo, da A74, do que hai consignado, da situación da 540, da 642, da 634, do mantemento da A6 e da 8. O mantemento das autovías é penoso. E vamos aos orzamentos e vemos en fomento as partidas destinadas a mantemento e é penoso. Sabemos a Nacional 6, efectivamente, a A6 e a 8, que hai que ir con moitísimo cuidado, porque hai zonas, sí, que se bachearon, como foi a A6 fai pouco, que trouxeran esa proposta aquí o Bloque Nacionalista Galego, volve a estar igual. E iso por qué? Porque cada vez hai menos cartos para mantemento. Por non falar da iluminación desas vías. Non hai ningún cruce, ningún acceso a autovía desde as poblacións que esteña iluminado, porque o Ministerio non quere pagar esas iluminacións e fallas pagar aos concellos, e os concellos, obviamente, que non o fai. Por falar de máis cousas importantes para esta provincia, a liberalización do dique norte de Alcoa, cantas veces o trouxemos aquí, cantas veces foi aprobado por unanimidade e cantas veces PSOE e PP pasaron olímpicamente desa proposta. É triste, é triste coa situación que estamos vivindo agora precisamente en Alcoa, e co que poida pasar no futuro é non ter un polo industrial aí, que o propuxamos hai 20 anos. Vayan ás actas de hai 20 anos de aquí e seguro que hai propostas aprobadas por unanimidade, nin PSOE, nin PP. E despois falamos de pensións. Falamos uns e outros de pensións. Derroguen as reformas laborais. O PSOE e o PP, que aprobaron o PSOE e o PP, e as reformas das pensións, que era un acordo que iba a haber. Isto vai dirixido neste caso ao PSOE, pero non, miran para outro lado. Derroguen as reformas laborais. Non se atreven, pois ningún nin outro. E despois falamos de que a industria neste país vai a menos. Claro, pagamos a luz a precios abusivos, as empresas pagan a luz a precios abusivos. Non ocorre en Euskadi, non, porque ten unha tarifa eléctrica que pagan o 30% máis barato a electricidade. Defendan unha tarifa eléctrica galega, que trouxemos aquí unha proposta hai un mes ou 2 meses e pasaron olímpicamente desa proposta tamén, dicindo que iso era unha falacia. Non, para os vascos non é unha falacia, para as empresas vascas non é unha falacia. Despois a señora Candia, por exemplo, anuncia en cada elección que vai vir unha gran empresa a Mondoñedo. E Mondoñedo, de ano en ano, sigue baixando de población. Mondoñedo de Comarca, por exemplo. E ríanse, e cuchicheen, e conten contos, e que lles preocupe máis a caza cos orzamentos. Penoso. Rematou. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Reserva para o segundo turno. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, en primeiro lugar, agradecer o voto a favor do BNG. Lóxicamente, vostede non vota a favor
porque o presente o PP, porque supoño que vostede é do PP, non terá maior interés en ser do PP, nós tampouco temos maior interés de que o sexa, por o cual, eso xa partíamos de que non era por eso. O que sí que supoñemos é que compartirá o mismo que dice a señora Pontón, a súa líder, que di que estes presupostos castigan a Galicia, son impresentables, son unha lavazada pos galegos, e mesmo hai que facer un fronte común fronte a eles. Pois válenos tamén esa explicación. En todas formas, tanto vostede como a señora Pontón dicen dúas cousas que, bueno, supoño que tamén compartirán, que son os peores presupostos para Galicia e para Lugo dos últimos 17 anos. Vostede o dixo, a señora Pontón o dice, o que significa, aunque non o queiran decir tamén así, que os 7 presupostos do presidente Rajoy eran mellores para Galicia e mellores para Lugo que son estes, por o cual tamén estamos de acordo niso. Con respecto ao señor Santos, pois unha decepción, señor Santos. O outro día leíamolo con gran agarimo e ledicia, dicindo que os presupostos para a provincia de Lugo necesitaban enmendas para mellorar e que necesitaba conseguir máis partidas de inversións. Oxe, desgraciadamente, deberonlle tirar das orellas e lee un papeliño no que todo non está ben, senón é que sobran presupostos e sobran diñeiro para todas as necesidades da provincia de Lugo. Veuse abaixo dunha forma espectacular. En todo caso, o que sí que é certo, o único que é certo, é que así vostedes falaba de que estes presupostos servían para tapar baches das infraestructuras e baches das familias. As infraestructuras tantos baches tapan que baixan un 35%. Esa é a forma de tapar vostedes baches. Entendendo así como teñen as carreteras da Diputación Provincial, pois xa sabemos cal é a súa filosofía de tapar baches. Por outra banda, fala de tapar baches ás familias. Mire, falou dos pensionistas ou dos funcionarios. As únicas subidas que hai aos pensionistas e aos funcionarios foi as que deixou cerradas e comprometidas o presidente do goberno Rajoy. Non ningunha que fixera o señor Pedro Sánchez, que nada aportou de novo. Por outro tanto, sí que lle vou a decir os baches que vostedes tapan nas familias, subindo o gasoil a todas as familias ou subindo, por exemplo, as cotizacións dos autónomos. Tanto os condutores dos coches de diésel como os autónomos entrarán nese peculiar categoría que vostedes falan sempre de subir os ricos. Son os ricos desta provincia, os autónomos de Lugo e máis os condutores que temos un coche de diésel. Iso é os baches que vostedes tapan. E, ademais, tamén é certo que o mellor fai ben cambiar de estrategia, porque cando decía que iba a intentar buscar melloras e conseguir máis partidas nos presupostos, pois a verdade, a confianza en que vostede conseguiran eso, pois non é moita. E máis, poñémonos a temblar cas enmendas de melloras que se fagan nos presupostos con respecto a este primer proxecto, porque creemos que no señor Sánchez teñen máis influencia outros negociadores para as melloras, como o señor Torra, o señor Puigdemont, o señor Arnaldo Otegi, e toda esa xente que sí que sabe como hai que sacarlle o diñeiro ao goberno central para manter o presidente que nadie o votou donde está. Por o tanto, lamentamos moitísimo porque intentamos que fora dun baixa conflictividade dialéctica a moción, pero, bueno, vostede xa se baixou do carro, dese carro no que parecía que iba a defender a provincia de Lugo fai 4 días, xa non se acorda de nada, xa lle pasaron o papel, xa sobra cartos para todo, e Lugo e Galicia vai ben. A única dúbida que debe ter é que só ven vostedes eso, nin vostedes, só vostede, porque nin siquiera no Partido Socialista existe esa euforia cos presupostos para esta provincia. E dicía o representante do BNG que os deputados do Partido Popular e outros que non se lles coñecía moito, os do BNG sí que non se lles conoce, pero non porque non sean conocidos nin guapos, senón porque nadie os vota e non teñen representación. Ese é o problema que teñen os representantes do BNG en Madrid. 3 minutos, o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Eu sei o que digo e respondo polo que digo. O que vostede diga que eu dixen non ten por que ser exactamente o que eu dixen. Eu dixen que os orzamentos, como calquera orzamento, eran mellorables e que traballaríamos na mellora no posible destes orzamentos. Nada máis que eso. O das enmendas e outras cuestións diríano outros ou inventarano vostedes porque lles interesa. Eu dígolle que se executa todo o que está orzamentado, se executa o 100% do que está orzamentado, farase
10 veces máis na provincia de Lugo que o que fixeron vostedes dende o ano 2011. Eu non sei o que pensa a xente, pero a xente ve que cando pasa pola Nacional 642 foi millorada. E había previsto 3 millóns de euros para toda a provincia en conservación en obras de emerxencia do Partido Popular, pero multiplicouse ata os 23 millóns o investimento en emerxencia polo goberno socialista. E agora, cara a Mariña e pola Mariña, viaxase por unhas carreteras mellorables, pero en moitísimo mellor estado que cando gobernaban vostedes. O mismo coa Ponte Blanca, inaugurada e aberta no 2011, e sempre puxeron de excusa cuestións técnicas. Esa é a súa muleta permanente, que as cuestións técnicas e de ordenamento e de competencia e de non sei que lles impedían facer a revisión da Ponte Blanca, e está revisada. Hoxe os lucenses pasan con garantías sobre unha ponte que vostedes tiveron sin revisar durante 7 anos. 24 millóns de euros en conservación. Na Nacional 120, chegou a ser o tramo máis peligroso, o punto negro máis peligroso de España. Actuamos sobre el desde que gobernamos os socialistas en Madrid. 8,9 millóns de euros en conservación integral, 8,5 en obras de emerxencia e 3,7 en obras e servicios de conservación. Nacional 540 e 547, pola comarca de Chantada e da Ulloa. Nacional 642 e 634 a 6 e tamén a Nacional 6 e seguiremos. Devolvemos a iluminación á Ponte dos Santos que vostedes cortaron. Votar que non a estes orzamentos que poden ser mellorables, votar que non a estes orzamentos significa votar que non á subida das pensións dos nosos pensionistas. Eso sabe vostede. Non sei que opinarán os 4.300 pensionistas de Sarria de perder 687.000 euros por non ter unhos orzamentos que permita a subida das pensións, ou os de Mondoñedo, que lle significa 245.000, ou os do Sabiñao, que lle significa 240.000, ou os de Lugo, que son casi 5 millóns de euros, ou Xove, con 240.000, Outeiro de Rei, con outros 220, Castro de Rei, con 270.000, As Nogais, con 84.000, Trabada, con 73.000, Begonte, con 175.000, Guntín, con 161.000, ou Taboada, con 168.000. Votar en contra dos orzamentos é votar en contra dese diñeiro para os pensionistas deses concellos e de moitos máis. E votar en contra deses 17 millóns de euros máis en pensións, de 5,6 millóns de euros que afordarán os nosos pensionistas en copago. Votar en contra deses orzamentos e votar en contra da suba do salario mínimo interprofesional que lle vai afectar a 14.000 lucenses. O do salario de 29.600 empregados públicos. Rematando. Tamén das prestacións por subsidio de máis de 8.500 lucenses con máis de 52 anos en paro que deixaron tiradas as políticas de desemprego do Partido Popular. Ou as prestacións e coberturas, que é verdade que lles costa 5 ou 6 euros máis ao mes, pero que se amplían coas baixas, con outra serie de coberturas sociais de máis de 24.500 autónomos. Ou de os recursos, un 60% máis para 14.000 dependentes en Lugo, sen ter en conta as becas, axudas en material escolar ou a comedor. Pero tamén é votar en contra do impulso decidido da chegada da alta velocidade a Lugo, da finalización da autovía a Santiago, do intercambiador de Guntín, da autovía a Ourense, da Mariña, da Ourense-Ponferrada por Monforte ou da conexión coa Ponte Blanca-Lugo co viario urbano. Pódense poñer cifras astronómicas e despois facer como o Partido Popular, non executalas. E iso é mentir aos lucenses, e para iso non conten coa nosa complicidade. Bástanse vostedes sós. 3 minutos o vocero do BNG. Nada, simplemente un minuto para que non se siga con esta vergonza que se tira e afloxa, pois
entre representantes do Estado. O problema non é PSOE ou PP, o problema é a relación do Estado con Galiza ou de Galiza co Estado. E o problema tamén é de quen goberna na Xunta de Galicia, independentemente de que o BNG teña ou non teña 1, 2 ou 3 deputados. Sempre que o estuvo e foron decisivos, a Galiza non lle foi mal. Sempre que o Partido Popular, neste caso, que é quen presenta a moción, foi decisivo, non lle foi tan ben a Galiza como dice o señor García. Dixera noutro pleno que tiñamos ali no local do BNG e íbamos colgando nun corcho as mocións que presentaban PP e PSOE independentemente de quen tuvera no goberno do Estado. Eu traigo aquí esta do 21 de febreiro de 2011 do señor Barreiro, que era instando ao Ministerio de Fomento a impulsar a autovía entre San Cibrao e Barreiros. Era no 2011, Ainda se está impulsando, ainda se sigue impulsando, ainda se fixo a exposición pública que remata o 5 de febreiro dun tramo, do primeiro tramo, de 10 kilómetros, 240 millóns, ainda, isto era no 2011. Bueno, que vamos a decir, Agustín Hernández se compromete a finalizar el corredor antes del 2017, aparte que lle correspondía a Xunta, edición no ano 2009, Dios, estamos no 19, pasaron 10 anos e hai 7 kilómetros. Pero é que é de vergonza, é de vergonza. Eu, con todos os respetos ao Partido Socialista, todos os respetos aos compañeiros do Partido Popular, é de vergonza estar debatindo isto. Eu creo que a xente que nos está vendo dice, pero de que falan? Se uns e outros están facendo o mismo desde hai anos, hombre. O problema é posicionarse. E o señor Feijóo ten que posicionarse, igual que se posicionan outros presidentes de comunidades autónomas, caramba. Ni máis ni menos. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Vou ser breve porque a verdad, según oí o portavoz do Grupo Social a Revista, íbame acongojando. Porque dixen, hostia, aquí medio país, este país fúndese e esta provincia, se non se aproban os presupostos xerais do Estado. Gracias que en Becerriá os pensionistas cobran igual, inda que non se aproben os presupostos, co cual marcho máis tranquilo. Mire, todos sabemos por que se presentan os presupostos. Un señor que trata de sobrevivir, presentando os presupostos, comprando e gastando nunhas autonomías concretas para conseguir os seus votos. Tamén non sei por que o Partido Popular lle preocupan tanto os presupostos, e ao fin e ao cabo o propio Banco de España dixo que iso non o cría nadie. Fume, incrementar por incrementar, porque todos sabemos o que son os presupostos, aparte acabamos de discutirlos nesta Diputación fai pouco. E aquí voto un pouco de menos perfil institucional para non deixares aprobar os presupostos tamén ao Partido Socialista de Madrid, que son necesarios, que eles queren gastar, e queren estar un ano máis. En total, porque para o presidente neste país, que máis lle dá aprobárllelos que non? Se é igual. Ahora, para Lugo, pois para Lugo, eu creo, non sei agora se cambiaron as normas, repito, todo iso que relatou o portavoz do Partido Social da Revista, non é verdade. O sea, o goberno ten medios e recursos para pagar as pensións e ten sin aprobar os presupostos. Eso fíxose toda a vida, seguirase facendo. Eu creo que a política do medo que achacamos ao Partido Popular, pois parece ser que agora copian a ustedes. Tamén é verdade que quen goberna non é un partido socialista, un partido, como dicen agora, sanchista. O sea, cando lle pos os nombres e os apellidos aos gobernos, malo. Entonces, eu, mire, nin vou entrar, nin vou quitar. Hasta o vicepresidente da Diputación lle gustou a afirmación que se ríe. Entonces, non vou quitar nin poñer presupostos, vou máis ter, e de verdade, hasta coincido co portavoz do Bloque, que últimamente coincidimos algo máis que antes, de que isto empeza a ser patético. 3 minutos, un minuto para rematar. Pois nós tamén vamos a coincidir con unha cousa que dixe o portavoz do Bloque, que o importante fronte aos presupostos do Goberno de España é posicionarse. E iso que se está posicionando todo o mundo en Galicia en contra deses presupostos. E non por unha cuestión simplemente política, sino por unha cuestión de dignidade. O único certo, pese a todas esas grandes bonanzas que dixe o representante do Partido Socialista, é que estes presupostos para cada lucense supoñen per cápita 213 euros, que nos pon absolutamente a cola de España.
Estes presupostos supoñen unha reducción para esta provincia en inversión dun 35%, frente a un 66% que sube a inversión en Cataluña, que nos pon a cola de España. Estes presupostos supoñen a subida dos impostos para todos os lucenses, para todos os que teñen un coche a gasoil ou para todos os autónomos, que nos pon tamén nunha situación absolutamente de vulnerabilidade que veremos en que remate. Porque estes presupostos do señor Sánchez son copiados da mesma filosofía daqueles presupostos do presidente Zapatero, que o único que levaron foi a paro e a regresión. E na mesma línea na que estamos. E simple e llanamente a nivel territorial están diseñados para manterse no goberno, para seguir cos cartos de todos convencendo aos independentistas cataláns e para seguir adiante. O triste de posicionarse cos socialistas de Lugo digan que estes presupostos supoñen 10 meses máis do que había noutros presupostos, supoñen 10 veces máis do que precisamos ou incluso, quero entender, 10 veces máis do que merecemos. Lóxicamente, se os socialistas de Lugo dicen eso, non me extraña que o señor Pedro Sánchez este moi contento cos Partido Socialista de Galicia e co Partido Socialista de Lugo e se preocupe máis das reivindicacións de outras partes que da dos socialistas galegos, que para iso están, para ler esas cartillas que lles mandan e para cambiar de posición o que dixeron públicamente fai 4 días. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a moción. 10º punto. Moción do señor deputado non adscrito relativa á asunción do 5% dos custos dos GES correspondentes aos concellos sede dos mesmos. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Non van a ser necesarios. Eu espero que esta moción non haya sido motivo das manifestacións que hoxe na porta, que é lóxico que estamos con unha indefinición dos GES que quizás Diputación, FEGAN e Xunta teñan que ir arreglando, porque senón o que estamos asistindo desde o meu punto de vista é a morte deste sistema de protección civil ou de axuda e de emergencias que ante a indefinición do que son exactamente, crean estas reivindicacións. Obviamente, les levan xa varios anos sendo membros do GES e, como todo o mundo, todos queremos melloras laborales, queremos vivir mellor, pero eu creo que se isto continúa así, mocións como esta non van a ser necesarias e co este modelo que eu aplaudo e eu creo que debe de existir e está dando un bon resultado, sobre todo en zonas como as nosas de montaña, pois ten os días contados. Dito isto, todos sabemos que esta é unha competencia impropia dos concellos, onde os concellos en afán, cando se iniciou, de colaborar nas emergencias e dado a imposibilidade de dotar de parques de bombeiros toda a provincia de Lugo e con esas isocronas que na zona de montaña dificultarían ou obrigarían a ter un número importante de parques de bombeiros, todos de acordo decidimos votar unha MAU e está aí. Foi cambiando o criterio e a relación dos grupos de emergencia nestes anos de súa fundación e eu creo que, polo menos no caso do que son sede, esas condicións están, entre comillas, a perjudicar económicamente o Concello. Daí esta petición que vou facer hoxe. Xa se había feito aquí, todos sabemos que nos consorcios de bombeiros págase 50% Diputación, 50% Xunta de Galicia, sin aporte, sin coste algún pos concellos, e aquí eso non se mantén, senón que neste caso, inda que parezca unha cantidad irrisoria, o 5% son 21.000 euros, según as contas que fai a propia Diputación, que son uns recursos importantes para aqueles concellos que somos cabeceira de comarca e que, aparte, temos que asumir tamén outras competencias impropias, como manter un PAC que dá a toda a comarca servicio, pero que abona, neste caso, o Concello de Becerreá, aquí dar servicio a todos os concellos afectados, pero que paga ao final o Concello de Becerreá, porque estes 21.000 euros hai que ir sumando as cantidades de os gastos corrientes que se ocasionan polos servicios de gasoil, reparacións de vehículos, maquinaria, etc., que poden ser outros 20.000. E claro, un ayuntamiento que
Eu creo que é un ayuntamento ben gestionado, que ten superávit e todo eso, pois creo que son recursos dos veciños de Becerreá que van destinados a outros concellos, e iso incluso hasta podría ser un delito, invertir noutros concellos. Isto é unha broma, pero, bueno, Becerreá está orgulloso de facelo, de colaborar, pero espero que, según se mantuvo hasta ahora, o coste desos gastos fijos por parte da Diputación e da Xunta de Galicia se volva a facer e se aprobe esta moción. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o BNG. Bueno, dende o BNG manifestar antes de nada o noso voto favorable á moción. Evidentemente, pensamos, se ten dito aquí, que os concellos, sobre todo os concellos pequenos, non poden responsabilizarse do que son as emerxencias, non teñen capacidade nin disponibilidade para elo, co cal o normal é que outra administración de ámbito superior, xa que a Xunta, que é quen debera facelo, non asumo o 100%, pois neste caso a Diputación que corre cos gastos que poida ocasionar un servicio de emerxencias como é, neste caso, os GES, non? Tamén creemos que non só ten capacidade económica para organizar, para pagar as emerxencias, como tamén creemos, sinceramente, que non teñen tampouco capacidade organizativa para organizalas, con toda sinceridade, con toda rotundidade, non? Non pode quedar unha comarca, as emerxencias dunha comarca, a expensas de que o Concello, que, insisto, non ten capacidade para elo, xestione ou organice o que son as emerxencias desa comarca. Para nada, en todo caso, inda que iso non é o que ven aquí a debate, pero, bueno, teria que recaer nunha administración con outro tipo de métodos. Tamén de medios. Tamén defendemos que a Diputación pon os cartos, pois, bueno, pois que os cartos señan destinados realmente para atender emerxencias, e que esas emerxencias señan durante todo o día. Que non aconteza como aconteceu hai uns meses, por exemplo, en Begonte, onde un señor atrapado debaixo dunha grúa que, por desgracia, pois faleceu, se chamou a emerxencias de Guitiriz e non acudiu ninguén porque non podía. Ou ben, porque non había ninguén de garda, que é moi posible que acontecera, ou ben, porque estaban noutras labores que nada ten que ver cas emerxencias e non podían dedicarse ás emerxencias. É dicir, non estamos dicindo aquí que só teñan que traballar en emerxencias, pero sí ten que ser completamente prioritario estar sempre disponibles para acudir a unha emerxencia. Se a Diputación paga o 100% do que lle corresponde, ten que tamén intentar garantir que eso aconteza así. E logo, tamén, volver a insistir nunha moción que se aprobou nesta institución, creo que foi, se non lembro mal, no mes de xullo, onde se falaba de que dende a Diputación se impulsara a homoxeneización das condicións laborais dos traballadores do GES, que tuveran todos a mesma categoría, como mínimo, da oficial de segunda, creo lembrar, que cobraran todos os GES da provincia de Lugo o mesmo, non é de recibo que a Diputación poña o diñeiro e uns cobren máis e outros cobren menos, que uns teñan unhas funcións, outros teñan outras. E así mesmo tamén que se garantira a formación necesaria que necesitan para poder levar adiante o seu traballo de emerxencias. Non sei se se fixo algo, eu penso que non se fixo nada ao respecto, o cal me gustaría que se pudera incluir de alguna maneira nesta moción pois o cumprimento desa moción que creo que foi aprobada por unanimidade. E por último, xa remato, por facer referencia, que creo que sea o punto, á mobilización que había na porta, bueno, por manifestar no que atañe ao BNG a nosa solidariedade cas súas reivindicacións. Falamos hoxe con eles tamén, non só hoxe, incluso onte tamén estivemos en contacto con eles, así como outras moitas veces sempre que foi necesario, e pareceme que son unhas reivindicacións completamente xustas e hai que buscarlle unha solución, neste caso, tanto o tema de Fonsagrada como o tema de Guitiriz, porque non se pode permitir que polo capricho de dous alcaldes queden comarcas, dúas comarcas, neste caso, sin o servicio de emerxencias, non? Sin cubrir ese servicio básico para a poboación. Se os concellos, concretamente estes concellos, polos seus caprichitos, non queren facelo, pois que señan outros concellos que no acollan, seña un consorcio ou un conxunto de concellos, ou senón, pois buscaremos outra solución que se fai falta, pois atraeremos este pleno para ser debatida. Mire, señor Ferreiro, presidente por alusións, vamos a ver, o Concello da Fonsagrada, dentro do seu exercicio, pois acordou naquele momento que non quería continuar con servicio como eran os GES. Eu creo que
a autonomía municipal chega polo menos hasta aí. Nosotros así o acordamos naquele momento. Eu sinto que usted non tea de acordo con eso, pero a solución ao problema de Fonsagrada deuse cando Fonsagrada lle dixo a Xunta de Galicia que non quería seguir con ese servicio. A Xunta de Galicia ofreceullo a outros concellos dentro do seu entorno para que esos traballadores puideran ter cabida nun GES dentro da mesma comarca. O Concello de Baleira expresou o seu deseo de acoller esa sede dos GES en setiembre do ano 2016 e no ano 2017 pois, a Xunta de Galicia fizo un motis polo foro e hasta este momento non ejecutaron eso que o Concello de Baleira puxo encima da mesa. Así que o Concello de Fonsagrada para nada deixou sin servizo unha comarca, simplemente eles dentro da súa, o Concello de Fonsagrada dentro da súa autonomía entendeu que era un servicio que non debía continuar con el. Así que quero poñer encima da mesa esta aclaración para que sea conocimiento de todos os presentes. Partido Popular, 6 minutos. Ben, pois sendo un tema de actualidade, como decían outros puntos nos que tiven ocasión de intervir, este grupo vai a votar a favor da proposta. Xa apoiáramos no seu momento cando se solicitou un maior porcentaxe de apoio por parte da Deputación económico a parte que lle correspondía aos concellos. Eu comentaba co deputado non adscrito antes de empezar a posibilidade de emendar esta proposta e reivindicar para a provincia que en función dos criterios técnicos que quero entender que se decidiron no seu momento a ubicación dos GES, sempre valorando as isocronas de seguridade ou o criterio que se empregou, amplíen o número de efectivos na nosa provincia. As últimas informacións que teño tanto en medios de comunicación como dos propios responsables da Xunta de Galicia me indican que efectivamente está previsto que no mapa autonómico se incrementen, non sei se 4 ou 5 grupos máis. Eu creo que a nosa provincia debe ser reivindicativa e solicitar para Lugo, pois en función deses datos técnicos, que entendo que isto non pode ser tampouco un elemento que se siga nin por criterios políticos, nin de outra índole que non seña técnico, non? Pero, aínda que só seña por alusións, que hai que, como prácticamente o meu nome ou o meu concello é citada en todas as mocións, teña algo que ver ou non teña que ver co asunto, pois este sí que vou expoñer en riba da mesa un tema que ten que ver co asunto, que o Grupo de Protección Civil do meu concello retirou o ano pasado máis de 500 niños de velutina e solicitamos axuda de algún dos grupos de emerxencia supramunicipal que teóricamente cubre a nosa zona, nomeadamente Cervo ou Pontenova, non lles foi posible, porque non daban non darían compatibilizado o seu traballo. É verdade que tiveron que asistir en algunha emerxencia de incendios, especialmente nun inmoble, pero, creo que o vivo no día a día, que debemos de reivindicar. Se mo permite engadir a esta proposta, non só que a Deputación aporte ese 5% que lle corresponden ás economías locais, senón que tamén aquel que nos representa dende a Deputación Provincial cando se sentan a negociar o convenio de seguimento ou os órganos que teñen creados para o funcionamento deste servicio de emerxencia supramunicipal, pois que seña reivindicativo para a nosa provincia, non só para cubrir eses dous, o de Baleira, como decía o deputado, unha vez despois de ser despedidos e prescindir no Concello da Fonsagrada, creo que tamén está en cuestionamento a continuidade do grupo da Terra Chá, ou polo menos non teño a información actualizada, pero creo que o Concello de Guitiriz tamén manifestou a vontade de non continuar con este servicio. Creo, ademais, e así mo confirmaron as persoas que estaban esta mañá diante do Pazo San Marcos, que é na única provincia en onde se está dando eses casos, que o resto de provincias galegas, insisto, así mo transmitiron eles, non houbera ningún despedimento e, coas dificultades e coas reivindicacións lóxicas do día a día, pero que ningún concello manifestara o despedimento da maneira que o fixeron aquí na nosa provincia. Entón, creo que
É un servicio importante, creo que en emerxencias se avanzou moitísimo e non temos que remontarnos ao siglo pasado. Nos últimos 15-20 anos, pois, evidentemente, vimos avances importantes, todas as administracións dedicaron unha cantidade moi importante de recursos e, evidentemente, creo que debe de continuar sendo así, porque atendendo a unha emerxencia non só salvas bens patrimoniais, sino moitas veces detrás están persoas e todo o que se poida destinar a iso, a profesionalizar os grupos e a garantir a seguridade dos veciños estaría ben, non? Pero sí que me gustaría incluir a posibilidade de que se reivindicara para a nosa provincia polo menos dun efectivo máis que eu non participo, nin teño representación nises órganos, pero a información que me chega é que efectivamente hai datos técnicos que poderían dar lugar a un novo grupo. 6 minutos o vocero do Goberno. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Evidentemente, o tema que trae esta moción é un tema que non está pechado nin pola súa contido en canto á homoxeinización dos traballos a facer, onde expresaba o ponente da moción, nin siquiera pois a maneira de financiamento e a maneira da súa distribución. Non obstante, dicir, pois, moi sinxelamente, que se a Deputación de Lugo xa no pasado, cando os porcentaxes de financiación eran un 60-20-20, xa estaba de acordo en asumir o porcentaxe dos concellos, evidentemente está disposta e así non se plantexa outra maneira distinta de non o seguir facendo nesta anualidade, non? Tendo en conta que ese acordo foi asinado, e así o expresa tamén a moción, no mes de decembro pasado entre a FEGAN, entre a Xunta e entre as Diputacións. Si é certo que a Deputación, evidentemente, pode ser soberana a hora de sufragar na provincia de Lugo os gastos que devengan desa porcentaxe, que corrixería un pouco ao deputado non escrito no senso da porcentaxe que lle correspondería á Diputación, porque facendo cálculos entendo que non é o 5%, senón o 7,5% en relación ao montante total do que debe de asumir a Deputación. Por eso, tamén, supoño eu que non terá inconveniente ningún en que tanto no acordo como no corpo da súa moción se cambie esa porcentaxe, porque realmente é un 7,5% e non un 5%. Noutro senso, evidentemente, todo aquilo que, como expresa a voceira popular, que poda ser beneficioso para a provincia, o Grupo Socialista non se vai opoñer a iso, nin tampouco a que entendemos que seña perfectamente debatido, consensuado e acordado nas mesas que se están a facer, e que nas mesas, como se acordou no pasado, a porcentaxe de financiación que foi acordada, como dicía anteriormente, pola Xunta, pola FEGAN e polas Diputacións. E sería ben, que ese impulso que fora acordado homoxeneamente por o resto de Galicia e que, igual que fixemos no tema dos bombeiros, no tema de dar pasos decididos en canto aos acordos que están a piques de finalizar xa coa xestión directa dos consorcios de bombeiros por parte da Diputación de Lugo, que deberá facerse a partir do mes de maio, tamén se podan liderar incluso temas que teñen que ver en relación cos grupos de emerxencia supramunicipais. Nada máis. 3 minutos. Señor presidente, en principio non teño inconveniente ningún en que se asuma o que xa se aprobou aquí, que además eu creo que a clave de bóveda do funcionamento dos GES, esa homoxenización ou ese aumento de personal ciudadanos que temos GES, porque hai un problema de guardias e de horas importante. E quizás hai que cambiar a financiación, aumentar o número de efectivos en cada GES, que é o que está creando esta conflictividade laboral que deu orixen ao problema de Fonsagrada, o de Guitiriz e a de outros concellos de Galicia, e que, se sigue en aumento, vai a, desde o meu punto de vista, supoñer a morte dos GES, porque nadie quere conflictividade laboral no seu concello.
Eu, para ter problemas laborales no Concello, obviamente, prescindo de seus problemas, que outro o solucione. E o sistema, eu creo que funciona. Quizás o problema de financiación dos GES que ten, que é unha financiación especial, o tema de que participen varias consellerías, pois crea este problema. Eso creo que se pode aclarar, que a FEGAN como árbitro, conxunta de Diputación, para darlle solución nun plazo razonable e que esa desafección aos GES que está nacendo, pois se corrixa. Polo que respecta á petición do Partido Popular, non teño problema ningún, e obviamente, polo que dice o Partido Socialista, pois encantados, en vez do 5,75%, pois ben vido sea, se queren poñer un 10 para os gastos de funcionamento corrientes, tamén o admitimos, sin problema ningún, eu creo que eu e calquer sede do GES. Eu tomei os datos do convenio aprobado en Xunta de Goberno por esta Diputación, entonces, non fixen os números, teño feito os números meus do coste real do GES, pero non fixen os números nin os cuestionei, pero se así, benvido sea. Nada máis e moitas gracias. Non, o diñeiro está ben, o que está mal é o porcentaxe. O porcentaxe é 7,5 e o diñeiro é 21.000 euros. Tres minutos, Benega. Ben, é verdade que é triste. É triste que teñamos que estar falando de despedimento sempre nunha administración pública, que realmente é a causa de que haxa neste momento dúas comarcas que poden quedar sin un servicio de emerxencias, non? E é certo que a causa da conflictividade é a non definición das funcións que se saiba concretamente que funcións ten cada un, as mesmas en todos os parques, e saber en todo momento o que teñen que facer e o que non teñen que facer, que neste caso tan importante como as propias funcións, non? E tamén ter en conta, causa desa conflictividade tamén é a actitude de quen nos dirixe en moitos casos. De aí dicía eu ao principio que un concello non pode organizar o servicio de emerxencias, non ten a capacidade de facelo. Un concelleiro, un alcalde non pode estar dirixindo un servicio de emerxencias cando non ten ni idea de como funciona ese servizo. Eso leva ás veces a caixa actitudes que provocan esta conflictividade social. E, dende logo, cando un político manifesta que vai gastar todo o canto ten antes de que estes tipos logren a súa, eu creo que está sendo, cando menos, sectario ou tendo un capricho que leve a que, en algúns casos, quedemos sin o servicio de emerxencias, non? Un simple capricho, diga o que diga, e maniféstese o que se manifeste. Ganaronlle a partida, porque o fixo mal, e a resposta nun sitio e no outro, en Fonsagrada e en Guiteriz, e como non xogamos ca miña pelota, como eu quero, levo a pelota e quedade sin ela, quedade sin xogo. É o que se fixo, tanto nun sitio como no outro, e pódese vestir como se queira, exactamente igual. É un capricho do señor alcalde de Fonsagrada e da señora alcaldesa de Guiteriz. É triste que señan os únicos casos de Galicia. É moi triste. Bueno, en definitiva, quedémonos co bon. Eu alegrome moito de que o señor Martínez acepte volver a incluir, insistir na moción que se aprobou no seu momento, que é fundamental para evitar precisamente estes casos, explicou moi ben agora. En todo caso, pois, pedir que no futuro se dé unha volta a todo o sistema de GES, porque eu creo que antes ou despois vamos ter que facer un servicio de emerxencias integral, non sei cal é a solución, non son eu un técnico para dicilo, pero algo hai que cambiar para mellorar, non? Para mellorar este sistema que non ten un funcionamento óptimo que deberá ser dado o seu custe. 3 minutos, Partido Popular. Sí, antes de entrar na última reflexión que quería facer neste punto, sí que me gustaría que o presidente en algún momento aclarara como regula o turno cando intervimos. Explícome. Vostede a veces empeza polos grupos que teñen menos representación e rematan os que teñen máis representación, e, por exemplo, así era o orden que empezou na pasada sesión, pero, sin embargo, dame a palabra a min antes do vocero do Goberno. Entón, hai algunhas cousas que supoño que será para cambiar, ao mellor, ou para saber a opinión ou o sentido do voto, pero sí que un mínimo orden deberíamos de ter, se vamos de menos a máis ou de máis a menos, ou se cambia vostede cando lle dá gana, que tamén aceptaríamos. Vale, ben. Pois dito isto, que eu creo que unhas mínimas normas de entendemento son necesarias en calquer agrupación, e aquí
creo que máis dunha vez lle teño dito que é a mellor maneira de que funcionen as cousas, polo menos intentar que funcionen ben para que salgan regular. Bueno, dito isto, que seguro que non foi con mala fe, pero pregúntolle para que quede aclarado, pareceme ben. Vostede sabe, o que pasa é que cando lle interesa dalle intervención a un primeiro e pois a outro. Ben, usted non é tan despistado como parece, pero bueno, iso non é o importante, porque vamos a ter acordo. Pero bueno, dito iso, bueno, porque me parece importante, ainda que estamos rematando o pleno, pareceme importante porque ten que haber un mínimo orden. Non, en absoluto. Non hai palabra maldita se non é mal tomada. Presidente, dito isto, teño yo demostrado, ademais, ben o sabe. Bueno, aí vostede tampouco está para dar moitas leccións, e menos aquí, en algún sitio, mellor sí, pero aquí non, aquí non. Dito iso, falando de conflictividade, non? Que é o que lle gusta a vostede. Neste caso, cando o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o que defendía a moción neste punto, comentaba que había dous grupos que foran despedidos ou que un deles estaba a punto de ser. Non é irrelevante esa información. Na provincia de Lugo, prácticamente, os 8 grupos de emerxencia municipal están en Caurel e Quiroga e Cervo, que son concellos que están gobernados polo partido que represento, e despois o resto de grupos de emerxencia supramunicipal coincideu, así o Coronas así o marcaron, pois gobernos do Partido Socialista. En este último, porque efectivamente non vou a citar algún exemplo ou algunha información que nos fixeron chegar a este grupo, porque senón se me ofende o presidente, pero efectivamente non é o único concello onde hai problemas de conflictividade e incluso nesta mañá nos comentaban unha situación dun accidente laboral que nos expuxeron cun traballador do grupo de emerxencias. Quero dicir que, xa por non citar, neste momento, as manifestacións que se están a producir no Concello de Burela polos traballadores municipales que están reivindicando os seus dereitos na rúa e con gran disconformidade co goberno local. Unha vez máis, volvemos a, e incluso en emerxencias, ca importancia que iso ten, volven a poñerse de relieve a diferencia que está entre predicar e dar trigo. O que decía na moción que regulaba ou que reivindicaba unha normativa para os profesionais de enfermería. Cando gobernamos, vemos as cousas dunha maneira, e cando estamos na oposición, vémola doutra. Porque eu só querería un 20% de implicación que o Partido Socialista se opuxo, por exemplo, á reforma laboral para defender os dereitos dos traballadores. Pois, probablemente, nunha circunstancia como esta, é que estou lendo o documento que acaban de registrar os grupos de emerxencia, en donde expoñen un pouco cales son as súas situacións. Efectivamente, é un 7,5%, efectivamente son 21.000 euros, así me trasladaba o alcalde de Cervo fai uns minutos. E, efectivamente, con esa cantidad quedaría cuberta o 100% das aportacións que tiñan que facer os concellos. Vaya por diante iso con esa emenda de que se reivindique para a provincia como mínimo un grupo de emerxencia máis. Eu creo xa no seu momento apoiamos unha iniciativa que tamén era do deputado non adscrito, concretamente a do 29 de decembro do 2015. Eu creo que foi un avance para os concellos e creo que esta tamén o será, pero non sin antes seguir reivindicando que disminuya esa conflictividade con estes traballadores, especialmente que esteñan reconocidos e motivados porque están garantindo a seguridade nosa e a seguridade dos nosos veciños. Un minuto para rematar, diputado non escrito. Gracias. Perdón, falta o Partido Socialista, perdón. Sí, nada máis. Estaba pensando eu que dá de sí un acordo simple, sinxelo, sin debate, incluso porque estamos de acordo todo no fondo na forma
e levalo adiante como xa se viña facendo, que a Deputación de Lugo foi a primeira deputación en asumir precisamente o custe da parte dos concellos, o que dá de sí a voceira do Partido Popular, pois igual debe de vir ou máis falada da casa ou máis reñida, que parece que como se non hai un pouco de polémica que non lle vai ben e non sale de aquí contenta. Pois bueno, se este punto valeu para que se sinta un pouco mellor, pois tamén lle damos por ben feito. Non obstante, pois bueno, reafirmarnos no que xa dixemos, en coller esa, non digo obriga, pero sí esa independencia que ten o Goberno da Deputación e leválo adiante e seguir reafirmando ese compromiso con homoxeneizar o traballo e as funcións dos GES e en canto a formación non pode ser de outra maneira. Por lo tanto, bueno, pues nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Señor presidente, agradecer a unanimidade o apoio do Pleno da Diputación. Gracias. Bos días. Bueno, eu queria decir neste tema pois algunha cousa, non? Me parece ben o de homoxeneizar, me parece ben o de cobrar o mesmo en todos os lados. Se é verdade que hai concellos que teñen convenio, que utilizan ese convenio para pagar aos seus empleados, e tamén hai cousas que obviamos nesta discusión. Eu creo que somos parte, unha pata deste convenio. Creo que as condicións laborales están definidas perfectamente no convenio e que, de alguna maneira, temos que definir o mapa de emergencias de Galicia, que é o que depende da Xunta de Galicia, que non dá definido para intentar cubrir esas emergencias. Eso sí que é certo, quedan zonas na montaña que non é prácticamente imposible chegar a elas e creo que a alcaldesa de Mondoñedo tamén quere un GES. Non sei se é por eso polo que pide máis. Así que nada, vamos a pasar á votación. Votos a favor? Unanimidade. Se non hai máis temas, levantamos a sesión. Perdón, tíos. Hai máis temas. Perdón, quedan... Perdón. Perdón usted. Décimo primer punto. Se me marchaba de Boganda. Dictadas desde el día 3 hasta el día 28 de diciembre del año pasado, que figuran inscritas en el libro de resoluciones y que están numeradas correlativamente desde 3.286 a 3.968. Les corresponde quedar enterados. Siguiente punto. Comunicaciones no. E ruegos e preguntas tampouco. En mi poder no obra. Entón, se non hai máis temas, levantamos... Eu tiña un rogo moi breve, se podo dicilo de palabra, xa polo debate anterior. Dado que eu considero que, ou penso que o sistema de intervención é rotatorio, penso, ainda que salvo un error que poida haber, igual era bon para evitar suspicacias que antes de cada pleno soubéramos en que íbamos a intervir e así aforrábamos ningún tipo de problema. E a mí, que conste que me parece ben o sistema de que vai rotando o orden de intervencións. É que van rotando sempre. Non, eu penso que sí, pero para evitar suspicacias, o mellor é conocer o da que vai. Aquí nunca estamos contentos co que hai, pero rotan. A parte que o orden de intervencións creo que tamén podo decidirlo, pero igual. Eu intento, de verdade que intento, facelo ben, xa sei que nunca chove a gusto de todos.